Bueno, boas tardes, comenzamos entón o pleno. Punto número 1, aprobación se procede da ata da sesión do pleno do Concello dos días 20 de 11 de 2019, 17 de 12 de 2019 e 8 de 1 de 2020. Queres comentar algo? Vale, por nosa parte. Simplemente o que comentei no anterior pleno, que volve a estar o correo electrónico tal antigo, de .es, simplemente. Tanto o web como o correo electrónico están antigos. Dámola por aprobadas entonces, por unanimidade. Vale. Punto número 2, convenio de colaboración con UNICEF, Cidades Amigas da Infancia. Se queres, Mónica, comentas un poquinho que vai o convenio. Só falei cos voceiros tanto de Compromiso como do Partido Popular no seu momento. A maña, antes de inscribirnos, porque tiñamos que inscribir antes do día 31, estamos deseosos de participar nun proxecto avalado por UNICEF e que nos conceden o título de Cidade Amiga da Infancia. Entón, eso implica, é un proxecto a largo plazo, que teríamos mínimo 4 anos e despois teríamos que renovar, e son políticas destinadas a traballar ca infancia. É dicir, temos que buscar un grupo de rapaces, tanto, neste caso é moi fácil porque temos un solo cole, entonces traballar con eles unha vez ao mes, eles vannos a dicir que cousas ven no Concello que fallan e que podemos traballar, presentarán un pleno, temos que organizar un pleno no que van a vir varios, o que desexemos, no que están eles e eles nos propondrán, vale? Tamén está encaminhado a levar toda unha serie de políticas destinadas á infancia. Nós temos varias líneas de acción que se falou xa co cole, o seu Consello Escolar, e eu propuxen, e en principio están de acordo, e tamén me gustaría meter ao Servicio de Saúde e ao Centro Médico unha liña, por exemplo, unha liña de alimentación saudable, o cual este ano está o facendo, entón participar todos os colectivos, tamén as distintas asociacións deportivas, incluso asociacións veciñais, etc. Esta primeira parte é moi burocrática e temos que complementar toda unha serie de papeleo, facer un plan para a infancia, que si me reunirei cando empecemos a elaboralo con ambas partes, porque, ou cos dos voceiros ou con quen eles designen, vale? Entón, ora, o primeiro paso para anotar será que estuéramos todos de acordo e aprobalo en pleno, como xa falei cos voceiros, deron un ok para que puderamos inscribirnos, e hoxe, espero que salga aprobado, entón, seguimos en fases, e iremos informando paulatinamente. Por que facelo? Porque tampouco se fai moito por a infancia, aquí na Baña, porque temos unha poboación moi maior, entón é o momento de atraer poboación, e despois porque todo o que fai UNICEF neste programa está basado na Axenda 2030, que son unha serie de fondos europeos. Entón, a ver se conseguimos captar algún tipo de axudas que pode beneficiar a actividades ou incluso unha aula de informática ou todo tipo de equipación que nos interese e poder captar dai fondos e, ter unhas boas instalacións, que os nosos nenos teñan unha serie de servizos que incluso poden atraer a familias para aquí, vale? Entón, son líneas xerais, podedes entrar na página web de Cidades Amigas da Infancia e calquera dúbida, nos comentades. La por eso se trata de aprobar la adhesión para que nos reconozcan como ciudad amiga de la infancia. Queres comentar algo? Solamente claro do texto, que hai con este programa ten un problema de que zona de Toitosende están zona de Negreira. Aí temos que intentar falar cas AMPAs, é dicir, tamén mencionei o cole, pero, por exemplo, no CRA, o cole de Laña, sí que se fai consulso e demás, pero, como participamos no Consello Escolar, témolo, e además temos máis comunicación. O noso gran problema é Toitosende, que nos queda porque van a Portumor e tenemos que ver como enfocamos. AMPA ou falar directamente co cole, e no caso da Negreira, tamén temos que intentar colaborar ou temos que organizar de alguma maneira, e os nenos que habitualmente quedan fora porque non van ao noso centro escolar, pois sí, claro, evidentemente temos que... Sí, é un para ese tamén, Non, sí, estamos de acordo, se comentei na Comisión Informativa, que a mí parece unha boa iniciativa,
que se fan actividades contando con a infancia, que é interesante. Espero que os rapaces que propoñen e que, como non abrirlle a administración local aos nenos e nenas, que é unha gran descoñecida para moitos deles. E penso que estar en colaboración cas AMPAs e cos diferentes asociacións e cos diferentes colectivos sempre é positivo. Bueno, pues aquela podemos mirar. Ben, pasamos ao punto número 3, modificación dos integrantes da mesa de contratación. O expediente 2019, C003, D, subvención do IDAE. Ben, isto é a modificación da mesa despois da moción que se aprobou en donde a participación aumentaba, pois temos que a través do pleno, porque nesta subvención solicitan que sea a través do pleno estas modificacións, modificar a mesa de contratación. Como xa habíamos falado na comisión informativa, neste caso quedouse que pola parte iba a participar por outra parte do Partido Popular Landeira e como suplente Andrés. Entón, pois nada, simplemente ratificar o acordo, se estades de acordo co tema. Sí, no, el acuerdo es el alcalde, como nuestra matización es que la competencia es el pleno porque por la organización de la competencia plenaria. Si no le correspondiese al pleno, bastaría con hacerlo por un decreto de alcaldía. Nada, se propone eso, aumentar la designación de los partidos políticos a través de José Manuel Landeira Liñares y se incluye como funcionario Fernando Méndez Méndez y a Rocío Camaño Gercley. Si os parece, entonces aprobámoslo por mayoría. Sí. Ben, pasamos á parte de control. Toma de coñecemento dos decretos da alcaldía editados entre o 2 de 1 de 2020 e o 23 de 1 de 2020. Agora a disposición. O punto número 2, mocións dos grupos políticos, creo que non hai feitas recados. Non vengo... Sí, como no hay recados. Non está incluído na... vale, non o teño. Entón, agora queda a toma de coñecementos, mocións que entendo que non había, e pasamos directamente ao apartado de robos e preguntas. No apartado de robos e preguntas quería comentar, antes de empezalo, que onte estuveron os de prevención de riscos laborais no Concello, e unha das solicitudes que nos facían era por o tema das medicións de gas rodón. Fixeron unhas medicións do gas radón por solicitud de moción de compromiso por Galicia no seu día. E, bueno, aquí onde estuve buscando o informe non aparecía, e ao final solicitouse a empresa, ou se pasaron o seu informe, a empresa que fixo as medicións. Cal é a nosa sorpresa que ese informe que se facilitou ao Concello, según me consta a min, a fecha que trae do 21 de setembro de 2018, donde as medicións que se fixeron nunha segunda fase detectáronse no despacho de contabilidade da planta baixa e no da traballadora de servicios sociais moi por encima do que marca como saludable, pasando, de feito, eles marcanos en colores desde un amarillo, un verde, un amarillo e un roso, e figuran nos dos despachos, no de contabilidade e no de traballador social, en roso, con 900 por un lado e 810 por outro. Foi na segunda? Sí, na segunda fase, porque fixeron unha segunda medición. A primeira había algo, sempre foi esa parte de aí a que dá a zona de servicios sociais. Dicen que era ventilación. A mí sorprende porque neste informe incluso propoñen unhas medidas para solucionar este problema, medidas de ventilación, medidas de ventiladores, etc., porque consideran moi grave o nivel alto de rodón nestes dos despachos, de rodón, casi de consecuencia que aí estuvo unha traballadora hasta nada que acaba de dar a luz durante todo ese ano embarazada, e aquí no Concello non se tomou ningún tipo de medida, nin se tuvo en consideración este informe, máis, é que non estaba nin no Concello, non o vimos nin encontrar. Que un tanto estaba que o deron por... Nos tiñamos que ver, Sí? Pois, aquí non constaba deste, das as medicións. medicións en concreto, eu cando fui ás medicións... Cando era das medicións, douse a maestros ao pleno. Nos presentaron unha moción, eu recordo que incluso na prensa,
xa estaban os resultados e se o que tiña eu eran favorables. É certo que o Concello de Baña está nunha zona perigosa de Garradon e tamén debido ás instalacións, a tipoloxía das instalacións que son de pedra, que era máis complicado, que teño entendido eu, que tanto o Concello de Negreira como o da Baña que tiñan elevadas concentracións de Garradon, pero que estaba no límite saudable. Ahora, se me dices... A sorpresa é que eu acórdome no pleno que se dixera que había un pequeno problema, que se iban volver a repetir as medicións aí abaixo. Eso foi o que se explicou no pleno, que eu recordo. Si deron un informe que deixaron que iban a facer un pouco a volver a repetir, porque daba, incluso daba aquí tamén un pouco, pero que aquí... E no centro dos maiores tamén... A mí o que me sorprende é que este informe aquí ten fecha do 21 de setembro de 2018, cando se fixo, que se lle pasou ao Concello, que, repito, houve despachos que figuran en número roso, con 901 e 818 outro. Houve dúas fases. Na primeira fase salen sospechosos os tres despachos, e polo que pon un informe xeral, e despois hai unha segunda fase que se foron as medicións desos tres, descartan o de auxiliar administrativo onde están agora, descartan que sea perigoso, que lle dou finalmente un 200, e despois o de contabilidade de servicios sociais chega casi a 1000. E, a ver, o perigoso e o de Salomé está en 800. Sí, unha barbaridade. Embarazada durante... O sea, aquí estuvo todo ese embarazo. Aquí neste mismo estudio marcan as medidas para que se tomen. A nosa sorpresa é que aquí non se tomou nada. A medida principal que deron... A ver, como viñan pararon os efectos, pararon os traballos. Que debían ventilar polas tardes, cando marcharan, que deixaran a ventilación, porque aí usaban, a parte da calefacción, utilizaban tamén un radiador. Entón, creo que iso que aumentaba, que, bueno, que podía aumentar eso. Pero que sabían aumentar o fío de ventilación, falaron co personal abaixo, non falaron con eso. A mí sorprende porque... As recomendacións que pon nos propios non. Sí, despois pasamos o informe. No, simplemente sacrificaste o tema, nos recompres por la ley. Sí, sistema de renovación de aire descentralizado, nunha primeira fase, necesidades de ventilación. A verdade que non trouxen todas as copias. Pero, bueno, sí que teño, pero era instalar un sistema de ventilación. Exactamente. Estás falando de non de abrir ventanas, senón de montar un sistema. Nos, cando presentamos a moción, que era o tema do Garrado, creo que había un estudo feito pola Universidade de Santiago, que había que fixeran un mapa do Garrado en toda Galicia. Eu recordo eso, que era con miras de que a xente, non só a administración pública, que soubera que medidas deberían adoptar para minimizar, que además sabemos que é un gas altamente tóxico. Entón, eso, o que digo o informe, eu penso que habrá que cumplir. Tomar as medidas oportunas para que a Baña a xente saiba que hai esta problemática. Eu recordo, naquele momento, que incluso saltara a prensa, que dicían que eu teño, non sei se ese informe concreto, porque non o vi, pero naquele momento a mí deron un informe e me sorprendera que estaba todo ben. Este non había. Este non está no Concello. Eu teño as medicións, eu recordo que era... Insisto que serían do primeiro, en donde se detectaba parte en eles e que iban a facer un segundo. O segundo fíxose, o informe, pois a sorpresa nosa é hoxe, cando nos dá un informe en donde hai esta barbaridade nestes dos despachos. Unha cousa fora de normal. Falamos que incluso unha da traballadora social, a traballadora social tampouco non estaba tanto do tema. Bueno, esa mesa non sorprende. Que estar argumento era non estaba. Non estaba, os resultados. Os resultados, vale. Os resultados. Eu tampouco non podo confirmar que ese é o mesmo que pensei, porque non o vi, non o pasaste. Supoño que si fora, igual que vas destacar nesto. Eu entendo que serían as primeiras medicións en donde si encontran anomalías e fan unha segunda medición. En fin, que me parece unha cousa moi grave. Mira, está eso, está aí o... Hai que mirar que si estos datos están feitos desde o 21 de setembro de 2018, hai que mirar, pero creo que... Os que fixeron unha prova, acordo que falaron con Carmen María, Salomé, e despois estaba, creo que baixa Marta, e falaron que estaba con Patricia. Eu sei que viñeron aí e incluso falaron con eles. Non sei, as medidas que incluso dixeron a recomendación que debían facer. Aquí as medidas non falan de abrir as ventanas, falan de montar un sistema de ventilación, incluso falan aquí dun ventilador, de un... Hai algunha instalación
pública onde fixeran medicións que hai tamén alto índice de radon? Danos isto nada máis. Non máis. Porque me dirán... Sí, en varios puntos, Sí, na claro. Casa da Cultura, en Está na Casa de Cultura, o sea, que eu diréis que asa un índice, unha casa de pedra, pouco ventilada, creo que por eso hai que, a ver, nos propoñemos que canto antes que se tomen as medidas oportunas e se informe a veciñanza de como teñen que fazer, porque unha cosa que este aquí altos índices de radon nun lugar público, que evidentemente temos que actuar aí, pero tamén as familias teñen que saber a problemática que teñen. E de feito, se miramos o mapa do radon de Galicia, a zona de Ovaña e do Concello de Negreira é das máis altas da provincia de Coruña, e Muros, que eu tengo falo de memoria, que isto cando fui, de setembro de 2019. Pero, bueno, é un pouco extraño, porque todo saltou porque viñeron os chicos de prevención de riscos, que non houbera copia no Concello, No, pero non entregaron copia, entregaron un... pero si pasaron a factura, que eu che dicir. A ver, os traballos pagaron, Porque son conscientes, porque para localizar a empresa temos que ir á factura, entonces. Pagaron. Págase un traballo, mándase facer e despois de facer o que pone un informe. Que asa dos traballadores que boten un ano aí sufrindo un problema de acumulación excesiva deste gas. Eu digo que non entregaron, era unha caixa, como o teléfono, traía unha chave grande, era un ben. Non era... Así como na primeira evaluación ten un papel. Vale, eu digo, do personal do Concello, neste caso vostede como máximo responsable, que non mirara ese informe, non saiba que había dous traballadores que votaron aí un ano e pico, con unha concentración por encima do legal, por decirlo de alguma maneira, e que non pasa nada, que abran as ventanas, é que a verdade que me deixa un pouco... A ver, os da empresa falaron con ela, un pouco... con personal, como debían facer, como se debía actuar. E incluso depois falou tamén que cando se debía, cando marchara a xente do Concello, como se debía actuar para a ventilación das portas e das ventanas. Portas e ventanas, incluso aquí neste local. Sí, menciono. Incluso neste local que non se utiliza, así que xa que temos cerrado, sempre para reventar, que sepa o que se debía facer. Que o menciono, por eso... Pero é unha recomendación. Sí, pero bueno, nos solicitamos esta mañana, eso nos lo mandaron por correo electrónico no momento. Pareceme raro, o sea, como responsable, alguén te diría que a responsabilidade se estaba medindo e podía ser perigoso, que non fixeron un análisis dun informe de 150 páginas. Detallado, o máximo. Do primeiro informe... Son 12 páginas. O primeiro tosera un papel, un parte de papel. O segundo veu. Entrou nunha caixa e era nun veu. Nada máis. Claro. Pero eu que me digo nun ordenador europeo e miralo. Eu digo, nadie mirou os resultados desa evaluación. Sí que falaron despois, cando viñeron, falaron con o personal da base. Porque vostede non mirou os resultados, non sabía que había estos resultados. Sabía do primeiro, nada máis. Bueno, entonces pagamos 3.000 e pico euros Pagamos por todo o traballo. por un traballo, evidentemente, despois danos igual o resultado, que os nosos traballadores... Hai que tomar as medidas, que é o que ten que tomar medidas? E o do radón hai que tomar medidas. Igual que hai que colaborar, no mismo estudio xa lle mandan as medidas que teñen que tomar, que hai que meter un sistema de ventilación... Eu non falei con el falou, con o personal que estaba aí. De acordo, entendí que vostede non mirou os resultados e non sabía o que... Vale. Bueno, pois era comentar eso. Intentaremos o antes posible tomar medidas e esperemos que non haxa males maiores para os traballadores que estuveron durante todo ese ano aí sofrindo ese problema. Bueno, é o que queríamos comentar. Pasamos a rogos e preguntas. Desde un informe agora que pedín, con este informe, isto é nada, todo é igual, tío. En un informe que me das ti, que lle pediste a Carballo, le di, as obras foron adjudicadas o 6 de noviembre, que se han realizado as actuacións relativas a las obras de drenaje con estas cosas, que debido a la climatología, obras de ampliación del puente de pavimentación están suspendidas. As obras se realizadas. E o informe do técnico. Eu non se pedín este informe. Vostede pediu un informe do técnico de como estaban as obras. Vale. E as obras, cal era o problema puntual que había na obra. E ainda falamos... A ver, escuita. Sí, escuita. Escuita, porque claro, se pides aí e lle di que as obras foron adjudicadas e foron tan suspendidas, eso non sabemos. Eso non facía falta que se logo informe. Eu queríamos, ante a demanda e a petición que van os vecinos para o tema da ampliación do puente e algún problema máis, en que situación nos atopan as obras con esa problemática. Nada máis. Isto non pon aquí.
solicitaremos de outro. De todos modos, vostede está prácticamente moi a menudo co técnico, non entendo se lle podía preguntar directamente, pero volvería a pedir outro informe. De todos modos, eu solicitei o informe técnico, non hai problemas en un principio, máis que o que pasou dos árboles, que xa se cortaron os árboles que estorbaban máis, chegou un acordo co propietario, cortáronse... Non hai nada de outro mundo, que non hai nada de... Por temas de chuvia non se pudo seguir ca obra. Xa sabemos, eso xa sabemos. A problemática é que vai pasar, se hai que facer co tema da ponte de ampliación, se vai por onde está señalado, se hai que facer unha modificación puntual. Estás estudiando, ainda non está feito, porque ali hai un problema ca ponte, que o veciño que ten o terreno ali... Ese é o que che quería o veciño que ten o terreno ali... Non hai nada normal. Alega que nunha obra anterior vostede quedou de facerlle un portal privado a él por un trueque raro que fixo, e o veciño di que non vai ceder o terreno se non se lle fai ese portal. Dende logo, que o Concello non vai facer unha obra privada, e se non cede o terreno, pois tenemos que mirar como acometer ali unha solución. Eu creo que te comentei, e vou te decir, e digo aquí público. Cando se fixa a actuación en Duamos en frente da capilla de Peregrina, antes aquilo, sabe ben David, que aquilo era 2 metros ou 2 metros escasos. Os do Oreiro solicitamos, son varios irmáns, son 3, en concreto son 3, solicitamos e firmaron. Onde vivía a nai, tiña 100 anos. Firmaron e fixémoslle o muro, digamos, fixémoslle e quedaron os crunes, pero non se lle puso a malla. Cando ahora viñeron para aquí, porque estaba a menudo aí, pidieron que se lle pedía a malla, fixémoslle a malla. A cambio dixeron, non hai problema, facelo aí, fomos ali con el, con Alfonso e con Teresa. Con Alfonso e con Teresa. Eu estou disposto a ir con Alfonso e con Teresa ali para deixar claro isto se fai falta, se lle dixen eu tamén o técnico. O que non pode ser é que co chantaje de que agora entrou outro alcalde ou entrou outra persona, agora voulle pedir un portal, depois voulle pedir un tellado, depois voulle pedir non sei que. Iso é o que hai, porque se non hai que facer unha modificación. Sabedes que hai que facer unha modificación. E o problema non é iso, que non afecte despois ao regato. Que se non sai que dar agua, entón prolista a obra. Estamos de acordo. Eu digo yo mismo. Só que non que me poñas aquí, a tesitura do propietario da finca é que vostede quedou de facerse un portal ali, que o portal non está feito e que non vai ceder o terreno se non se fai o portal. Estaba o técnico, Non hai documentación dese portal e digo mismo, nós non vamos facer un portal privado a unha persona cando o Concello non fai obras privadas. Entón, se ao final non se consigue o terreno para facer, habrá que facer unha modificación e mirar como se fai. A día de hoxe ainda non está feito porque a situación do clima non permite avanzar a obra e estás intentando negociar. Ese é o que eu me refería. José, Que? quere canalizar o río tamén. Bueno, é que se lle rellena a leira que se botan ali 40.000 metros cuadrados de... É o que te quero decir eu, porque entonces o informe só pedía era para que despois, se se fala con ele, decir, que ti non te metes aquí, porque que é canalizar, botar terra ali, escombro e toda a historia. Se lle explicou ao veciño. Eso, a súa tesitura, xa como pedir agora... solamente di unha cousa, o portal que me prometiu Andrés. O portal pediu a ti, non a mí non me pediu, porque a mí pediu unha malla, e está Se eu digo ao contrario, o que digo é o que me di a meu veciño. Antes quedou de facerme aquí un portal, se eu lle cedía ali. Agora xa é outra persona, agora non é Andrés, agora estás ti, agora dirás aquí, claro. Eu non vou ceder a un portal, entón habrá que facer unha modificación. Pero é o que te quería eu, como é a situación... Pero de momento ainda non hai unha decisión, entón, como ainda estamos nese proceso, as obras están retrasadas, polo... A climatología, ou... Non hai máis, a que ter conta porque, se non vai a agua, claro. Si se hai que facer unha modificación para un informe onde se justifica a modificación, de momento ainda non. Quero dicir que estes informes así, pois, isto é nada, pois era igual, iso xa sabía, pero era para que quedara claro do que quería, porque aí ao momento tamén de dicer, que queres? Con isto? Que aí 1 metro máis non se lle afecta, que ali non se lle afecta o terreno, Xa o sabemos, pero... Iso tamén é o que hai que ter. Ele non deixa tocar ali para nada. Temos xa permiso da parte de arriba para poder ampliar para arriba. E o portal non vamos a facer ni canalizar o río. Que non podemos. O río non podes. Pois é o que quere. Dixo que senón, que non tocáramos ali baixo ningún concepto. Fomos ali, creo que fomos 5 veces. Ele é o típico xente que quere chantajear, terceira palabra chantajear, ou quere algo a cambio de... Claro. Sabemos os traballos perfectamente, está aí, pero ese señor non hai maneira, e non imos volver a xunto del para modifícase tudo. Aclarado, xe. Entón, agora pasaba a preguntas
e logo que temos aquí. A primeira pregunta, me poño aquí que nunha pregunta do pleno anterior solicitábase máis presencia para realizar os traballos de limpieza e mantenimento dos espacios públicos, para evitar accidentes e a imagen deplorável que está. Pois ben, siguen igual, ou polo menos non vemos nestas 3 semanas desde a última pregunta, facer máis ver que estamos na fera, está aí a plaza, dixen en Marcella ali, pero en Marcella, Suelos, Cabanas, toda a historia, non sei se actuou algún, o mellor algún creo que se actuou ainda, donde concurre máis a xente, e outro día fixeme unha persona que resbalou calquera, que hai que ter cuidado, pero estas aceras, que era a intención, que a máquina ou a plaza, pois, aproveitando da chuvia, creo que é un momento hora de facer ese tipo de situación. Son zonas comuns que requeren estar decentados continuamente pola peligrosidade que acarrea por vecinos. Contesto, estánse adecentando, as aceras do Castro Cementerio pasouse a máquina, as escaleiras de Suegos o acceso pasouse a máquina, en Cabanas pasouse a máquina, estes días están na rampla que hai ali en Antón, estáse tamén facendo unha actuación ali, e na medida posible estáse facendo actuacións nas zonas en donde pois, é necesario, ao mesmo tempo que se está facendo o resto de actuacións debido ao clima que estamos tendo adverso durante estas temporadas. De feito, a cuadrilla está traballando incluso polas tardes, estamos facendo o que se pode. Unha persona da cuadrilla de baixa, etc. Eu, sobre todo, me refiero a eso porque a tarea que tarea. Outro día Matillo Montano me vive aí, el ir volú, vale, calquera. Ou vas a Valantilla animado, se non é que vemos. Sí, sí. Final. Segundo punto, antes de final de ano tomouse o acordo de rebaixar o recibo do lixo mediante o acordo con Sogama. Que tomamos o acordo e, efectivamente, cumplimos con esa... Pero, hai que darse conta que Sogama mandaba a cumplir unha serie de criterios. Entre eles estaba a separación de restos orgánicos. Temos aí os contenedores marróns que se fai antes, un dos primeiros concellos que nos mandaron, e diríamos, non, sobre todo, primeiro hai que concienciar, e darlle aprendizaje a xente para que faga a separación. Porque obligan, é unha normativa europea, que a partir do ano 2021 é como ter os contenedores amarillos, ou como ter os contenedores dos ciclos de vidrio, como ter todo eso. Os restos orgánicos, de mondas, de frutas, de todo eso. Entonces, eu creo que deberíamos facer unha campaña de concienciación, saber que se van a colocar por aí, e tal. O que non pode ser é que estén aí tirados 7 meses, e aí quedan. Porque xa é unha labor que, pouco a pouco, pois a xente vai se concienciando. E repercute moito no recibo do recibo de facturación de Sogama. Porque sabes que eso é todo o que vai por outro lado. Por tanto, solicitamos que se paga a labor de concienciación e aprendizaje a todos os veciños para así facer unha recollida de acuerdo aos criterios a beneficio para todos. En canto a información e intentar facer unha labor de que a xente recicles, na revista anual, fixemos un pequeno reportaje ali, un esquema de como se debe reciclar, etc. Seguiremos nesa línea de concienciar a xente. En canto aos contenedores marróns, estamos estudando a situación porque, como vostede ben sabe que esa subvención solicitou na vostede esos contenedores, require un protocolo que estamos valorando se o Concello da Baña ten capacidade de facelo. Pero iso fai no Sogama, gratuitamente. Bueno, fai no Sogama gratuitamente. hai que facer un listado dos contenedores, a quen se lle dá, que teñan uso. No. Sí, está a orden aí. Está aí, Sogama ten un protocolo que para facer, fai a campaña, fai todo. Déixeme explicar. Hai que facer un seguimiento, teñen que ir nominativos, hai que facer un pesaxe dos residuos, ten que vir unha empresa concreta a recollelos, ten unha serie de gastos que non estamos valorando se poñelo en práctica ou non poñelo. De feito, nunha reunión que faremos conxunta, buscaremos se é a mellor alternativa para o reciclase da materia orgánica, porque hai moita xente que fai compost no Concello da Baña, e, bueno, é unha medida que está aí e temos que valorar. Dentro dos criterios de Sogama que nos mandan cumplir. Se é unha normativa europea que temos que facer a partir do ano 2021, creo que temos casi un ano por diante para facer unha campaña de concienciar, de facer todo iso a través de Sogama gratuitamente, veñen personal para dar as charlas correspondientes ao protocolo adecuado, e, por tanto, non empecemos agora a facer
Claro, senón tamén sobran os contenedores e sobra todo, como nos países, botas en unha bolsa. Non estamos dicindo que sobre, estamos dicindo que a materia orgánica, o Que de poñer en funcionamento. do Concello da Baña, Non hai dúbida. hai que mirar de poñer en funcionamento ou valorar a posibilidade de intentar outras vías, o tema do compostaxe, facer compostaxe incluso conxunto, bueno, estamos dándolle unha volta ao tema. Esa conversación de dar unha volta, dar todo eso, é unha conversación que levada 7 meses dicindo, digo que se debe facer é actuar. Sogama faino gratuitamente. Poñes un contacto con Sogama para que pagues a campaña, simplemente. Pero que non ten coste ningún para o Concello. É Sogama, e a través de Sogama foi onde mandaron tamén os contenedores. A terceira pregunta. Solicitamos a posta en marcha de un servicio de atención a persoas maiores que se encontran solas. Primeiro, antes de poñer en posta en marcha iso, necesitabas elaborar unha base de datos de persoas maiores que realmente reúne unha serie de requisitos que había que axudarle. A soledade é moi dura e moi triste para ese tipo de xente. Necesitas unha atención personalizada, non me estou referindo a axuda a domicilio, estou me referindo que se vai a labor doméstica, senón cada xente que está sola, que ao mellor hai empresas ou de la Xunta, hai voluntarios que se encarguen de vir, de darle un paseo, de facerle un trámite administrativo ou de pedir unha cita médica ou hasta de axuda social. Por tanto, eu creo que esta é unha iniciativa que debemos poñer en marcha. Nós levamos o programa, é algo que está se poñendo xa en moitos concellos, xa non digo das cidades, senón tamén en concellos rurales, porque realmente é moi necesario a atención que debemos prestar a este tipo de xente que se encontra sola. Por tanto, desde aquí fago unha petición para que, ante a necesidade e a importancia que ten este tipo de actuación, pois nos poñamos en marcha. Esa idea ven dentro dunha acción que temos planteada levar adiante desde o punto de, a biblioteca, desde o punto de lectura. Imos facer unha serie de actividades porque estamos intentando conseguir un sello que nos podría conceder o Ministerio. Entonces, queremos facer varias actividades interxeracionais. E unha delas é intentar concienciar a adolescentes para que poden ir de voluntarios e facer unha actividade de lectura a determinadas, a persoas maiores, efectivamente, un pouco enfocados ao tema de contrastar esos momentos que están solos. Incluso pretendemos, o que pasa que hoxe vexo bastante complicado, estes usuarios do centro de maiores que incluso puderan colaborar e os que, a maioría deles ten mobilidade e estén perfectamente en asistir ou ir visitar ou de vez en cando entrar en contacto con estas persoas que están solas. Si é un programa que estamos desarrollando que imos a sacar, porque, está basado en varias fases, están aí, dúas técnicos elaborando, entonces todavía non está de todo perfilado, pero eso tampouco se vos comentou, pero si é unha liña de acción que se está tirando de voluntariado, que é moi complicado, pero é xente nova, pero é a nosa idea, sí. Temos moitas persoas maiores solas. É unha iniciativa que eu creo que é moi necesaria, así como outros concellos onde son concellos máis pequenos, xuntanse para facer este tipo de iniciativa, 2 ou 3, como se xuntan para un modo de emprego, se para tal, eu creo que é unha forma de unha persona que está sola, que a familia está lesos ou está traballando, non poden tal, que se valen por si mismo, pero non estar solo un día inteiro para esa xente é un modo. Bueno, a cuarta pregunta. A cuarta pregunta é aquí sí que este grupo municipal reproba o comportamento levado a cabo polo grupo de goberno. As necesidades dun concello a través dunha administración non se deben confundir cos partidos políticos. É vergonzosa a actitud do pasado día 16, onde eu considero que foi unha manifestación ou unha concentración socialista para exigir demandas. Sí, exigir demandas é importante, pero unha cousa é o concello e outra cousa é a administración local. E non se deben confundir nin politizar o tema de servicios. Si siguen con este mesmo tema de politizar a sanidade, a educación, hai 10 anos nos pasou co que a carretera de Antón intentaron politizar, levar aos veciños, dividir aos veciños e así foi, agora igual. Que eu entendo as demandas. As demandas enténdense dialogando. Mandas unha cita, daqui pides unha cita, a gerente de atención
da área sanitaria de Santiago, a consellera, e che dá a información ou che explica como se fai unha cosa como fai outra, porque toman as medidas oportunas. O que non entendo eu é que veña o das Pontes, que para bastante problemas hai nas Pontes, supoño que lle devolverá a visita para a manifestación tamén, porque senón que un tío que non ten nin carnet de Santa Coma que aparezca aí ya, o tío de Pío, o tío de Tordoia, o tío de Oroso, o tío... A ver, non confundamos a administración ca concentración. Se queredes facer unha concentración a nivel de partido político, debes facer. Todos libres. Mas que é confundir, utilizar redes sociales, utilizar... Dicir, este é un estilo que queredes facer. Dicir, dixeches, aquí ao principio, as cousas van a facer de outra maneira, creo que se van a facer ben. Me parece a mí que xa demos un margen bastante de que, últimamente, aquí, está desnortados. Incluso, con eso acabo, porque xa me parece a mí que xa entender un pouco, ao acabar, eu non me, porque eu xa sabía de que iba. Cando ti manifestaches aquí, xa tuveches unha reunión do Grupo Socialista da área de Santiago para manifestarse no Pino, en Tordoia, nun lado, no outro, porque esas son medidas que queredes emprender, que facer a nivel de partido político, non a nivel do Concello. O Concello ten que ser separado, as demandas. E aquí digo o que dixo unha persona, que yo dixo a xente, de que a concentración política que fixeron é miserable. E utilizaron outra palabra máis grave, que non a vou reproducir aquí porque non se debe reproducir. É dicir, que iso é reprobable. Pero decimos así, que non se pode confundir unha cosa con outra. E eu só creo que debedes desligar. E non utilicedes o mesmo sistema que son empezados. Cando fui da estrada xa estuveche durante 3 anos dándolle batorrillo. E agora volvedes outra vez ao mesmo. Pois con eso non consegui nada. Pido na cita, fala con o conselleiro, fala ca gerente, fala con quen sea, explica. E falase, e diálogase. E se hai algún problema, pois tamén, desde aquí estamos para apoiar o que faga falta. É necesario mellorar a sanidade? Sí. Eu creo que en medidas de infraestructuras, en medidas de servicios, en medidas de todo eso, nunca se estuvo tanto como se ten agora. Que podemos pedir máis? Por supuesto. Podemos pedir máis, por supuesto. Ben, contesto. A concentración era unha concentración que se convocou dentro do Concello, onde non poñía en ningún lado que non podían asistir veciños de fora do Concello. Sí, que veu o presidente da Diputación, Valentín Formoso. O Sí. presidente ou No. o alcalde ou Ele é presidente da Diputación, verdad? E a parte alcalde de... Sí. Vale. E a parte ciudadano, por decirlo de alguma maneira. E a parte que veu, deixame falar, por favor. Que veu dende Oroso o alcalde de Oroso, veu tamén. Que veu dende Negreira o alcalde de Negreira, tamén veu. Un diputado provincial, ou dous tamén viñeron. Un diputado autonómico tamén veu. Que son socialistas? Son socialistas, poderon vir diputados provinciales do BNG ou diputados provinciales do PP, etc. Non é unha concentración para dicir aquí solamente entran os veciños da Baña, é unha concentración aberta. Igual que pudo haber vido usted, ou parte do seu grupo, que tampouco non veu, era defender os dereitos dos veciños da Baña. Por lo tanto, a concentración podía vir quen quisera, e digolle máis, grazas a que veu esta xente, pois tuvo a repercusión que tuvo, senón probablemente pois non salíramos en algúns medios de televisión ou de prensa. Pero, vamos a ver. Sí, bueno, esa é outra cousa. O que falaba dunha cita está pedida, fixoselle varios escritos, nin siquiera se dignaron a contestar. Entón, ora temos outro problema co tema da matrona, en donde fan que veña o sábado, a min alégrame que veña o sábado, o problema está en que lle reducen a xornada durante o resto da semana. Iso vai dificultar, por exemplo, que se impartan os cursos de preparto. Mandan vir a matrona solamente ela, unha persona que ten que abrir o centro médico, que vai estar no seu consultorio atendendo o centro médico que queda aberto para que entre ali quen queira revise, registre, saque, leve o bille de gana. Eu comparto que abren o sábado o centro médico da Baña, pero que nos poñan un pediatra o sábado, que nos poñan un médico de urgencias, e que nos poñan un PSS, e que nos poñan o necesario para que o centro da Baña este aberto o sábado. Para os veciños da Baña, perfecto. Ora, que non trae unha persona sola e ao mesmo tempo lle reduzan a xornada durante a semana. Entón, seguimos tendo problemas e vamos a seguir expresando o noso malestar, e se temos que seguir facendo concentracións, seguiremos facendo concentracións, e falando con quen teñamos que falar. E as concentracións, desde logo, que non llevamos poñer portas para non deixar entrar en el vecino. Que veña quen queira. Reconoce porque sempre dixexe que trataba de limitar unha administración do que era o partido político. Dixexe moitas veces.
Pero, Pero, Andrés, pero, sí, só sei no, o pero a non sei. manifestación, a concentración, que era unha concentración, estaba publicitada e podía vir calquer veciño, podía haber vido Mira, estamos nun mundo en que sabemos calquer veciño, como se hubiera habido un alcalde do Partido Popular ou un alcalde do BNG Eu me ou acordo das Mareas. cando fui da carretera tamén era unha concentración que era do Concello dos veciños de Nantón ou eran de onde era. Foi cando estaba... No. Fálame Falo do que pasou outro día. Falo cho sei. Do que pasou outro día. Eu, desde aquí, digo que reprobo, o noso grupo reproba totalmente a actitud. E con esa actitud non entendo como se pode decir. Eu xa sei cal é o vosso estilo, te que dir a xente. Non Esta tarde se trata de confundida. dividir a nadie, Andrés. A concentración podía vir calquer persona, evidentemente. Que viñeron xente do Partido Socialista, alcaldes, ojalá hubieran habido alcaldes do Partido Popular, que hubiéramos juntado a xente aí, ou incluso o voso grupo, que acudira a todo. O noso grupo acude a todas aquelas demandas que pagan o necesario. Pois iso é unha demanda dos veciños. Pero non entramos nunha dinámica. Non estaba aí. Alguén estaba. Alguén sí, estoy dicindo vostede que eu non estaba, porque non entro nesta pachorrada de que... Para vostede unha pachorrada, facer unha concentración solicitando un servicio de pediatría permanente. Quedamos de detalle. Ti confundes unha cosa con outra. Espero que tamén vais a pontes a tratar tamén o tema. Eu irei a donde vaya. Evidentemente non fagas, sí, hai que apoiar a todos. Pero hai que apoiar cando é o problema para todos, é un problema que non é lícito solamente dun partido político. Iso é o que tratar. Era unha concentración aberta. Nós non íamos poñer unhas portas aí e dicir ti non entres porque non eres aquí da baña ou non utilizar. Creo que está aclarado. Nas redes pois como presidente de Diputación, para iso hai outras cosas máis importantes que tamén debía preguntar ao presidente de Diputación. Creo que está aclarada a pregunta. Non date de evadir porque a pregunta facemos e contesta se queres, non queres contestar, vale. Xa lle contestei. Ou queres cumplir na de todo como todas? Xa lle contestei, Andrés. Queres como todas? Xa lle contestei. A actitud que te poñes así non vai. No, expliquei e contestei. O demócrata pon e di, se ti non estás de acordo nin queres que che diga desto, digo que iso foi unha reprobación por a nosa parte. Pura e dura. Vale. Perfecto. Xa quero que o sepas. Unha pregunta máis que facemos é, esta é unha queixa, non vai contra nada, pero vai, bueno, pois contra aquí, dixéramo, eu digo así, non sei se falaron contigo ou non, vai un pouco de testimonio, pero bueno, sobre o visito dos Reis Magos, quero trasladar unha queixa ou un enfado por non desplazarse e visitar a xente da residencia, o Barro Ceilán, como se fixo sempre. O desprezo ou olvido deste tipo de actuacións o delatan de que a forma de actuar non é a correcta. A ilusión, tanto é para os pequenos como tamén para este tipo de xente maior que necesitan por desta axuda. Non sei se te dixeron... Sí, eu comentoche. Houve visita dos Reis Magos á residencia de Ceilán que foi feita pola Asociación de Veciños na que está localizada, non está ubicada. A residencia de Ceilán, como ti sabes, é unha residencia privada. Non se solicitou en ningún momento, de feito, eu acabo de falar ca nova xerente, tive unha reunión con ela esta semana, e imos facer de sentarnos e intentar colaborar efectivamente, porque esas persoas, ela di que ten que haber unha labor de integración e quere promovelo, eu estou totalmente de acordo, propúxenlle que poden participar no Troido, na revolta o 17 de maio que poden ir preparando para caracterizarse e van a participar realmente. Era un acto público que podía vir calquera, pero entonces, eu que criterios sigo? Se a mí me ven un señor, unha parella de anciáns que viven, poñamos por caso, Suevos, Troitosende, e me pide a visita dos Reis Magos, por que non me vou ir a eles? Cal é o criterio? Pero explícame, por favor, cal é o criterio? Teñen dereito a que os Reis Magos vayan ali, igual cos residentes da residencia de maiores, que, repito, é privada, non é de carácter municipal, nin pública, porque o centro dos maiores, que é municipal, si se baixou, como ti ben sabes. Sí, bueno, pero non che quero dos maiores. Non me estás dicindo porque é o público, pero é que tens que entender que non podemos ir a negocios privados, porque a mí non cursaron solicitude de ningún tipo, nin por escrito, nin personalmente. A anterior xerente, a nova xerente, si é certo... Solamente te fago o traslado da queixa, porque eu considero... A propia anterior xerente xa me fixo o traslado da queixa. Eu considero que, como se viña facendo sempre, creo que unha visita ali de 10, 15 minutos que non leva máis para estar
facelle visita, facelle ilusión, facelle repito, a asociación No. de veciños Pero Outeiro, que é esa a que parte, corresponde, pero esa tamén lle fixo corresponde. visita dos Reis Magos Esa asociación é unha propia. actividade desde o Concello tamén debemos promover este tipo de actuación. Debemos promover, porque se é todo privado, é unha residencia onde a xente, se poder trasladar aquí, trasladar aquí, Claro, sabes? pero Andrés, estou che comentando que No. a nova xerente sentouse comigo esta semana e Pero a nova xerente sería a nova xerente, dame unhas pautas. Eu non coñezo a anterior xerente. E levo aquí 7 meses e nunca veo a sentarse comigo e eu estou no Concello. Bueno, sí, E si coincidiu comigo nas escaleiras e nunca se me presentou. A nova xerente que asumiu a xerencia desde o 1 de xaneiro do 2020, pois mira, desde o 1 de xaneiro e estivo aquí esta semana. E vai haber unha colaboración, unha labor de integración, pero evidentemente non nos podemos olvidar que é un ente privado que imos colaborar. Eu estou encantada de colaborar e de integrar nas actividades que faga o Concello que son públicas, por suposto. Incluso, bueno, temos aí certas liñas de actuación que nos parecen chulísimas, pero tens que entender que, claro, porque non me sabes dicir que criterio teño que seguir se a mí, unha familia, pois, de calquera localidade da Baña, me solicita que vayan os Reis Magos. Ten o mesmo dereito que eu vai a residencia, que os leva a residencia. Está salindo un pouquinho de tal porque hai un 50% é Salindo porque... É igual, a ver, se eu estou dicindo a queixa que hai, non quixeches ir, non, pois, punto. Non é unha visita que tal, é dicir, como tamén me está dicindo, aquí non se puso un contacto comigo, tamén podexe propoñer vos un contacto con ela, como está a residencia, visitar a residencia, como ten a actuación. É dicir, eso tamén forma parte tamén do traballo vosso, non é solamente venga aquí, non, tamén me vou ali a ter como, sí ou non? A ver, non se farían se non quere. sí, pero vamos a ver, Andrés, Claro, eu co resto justificamos. de fundación, por exemplo, a outra fundación que hai no Concello de carácter privado que é Ansiños, eu fui a visitar, Claro, esa non foi eso. sí, pero sabes por qué? Porque a súa presidenta veu aquí, houve unha invitación, e foi con ca asistente social, nunha visita, coñecer as instalacións. Quero dicirche, eu non é que sea intocable que non se poda falar comigo. A mí, a anterior xerente, fala comigo e me chama e me di eu encanta, é que nunca me neguei, así como fun a fundación situada en Monte, é que non teño ningún, o sea, en serio que non teño ningún problema. E a anterior xerente, digoche, e veu ao Concello, a outros departamentos, e a falar comigo non veu. E a nova xerente estivo aquí, e sin problema ningún, e de feito, temos prevista unha visita para conocer os ancianos e podes falalo con ela e ela che vai a corroborar sin problema ningún. Me parece correcto. Eu digo que a demanda e a queixa que Sí, traslado. sí. Me parece a mí que É unha integración, sí, é totalmente de acordo. Total sensibilidade. Outra pregunta. A finales de ano justificouse o 50% do plan marco de camiños municipais. Espero que se cumpriren os objetivos que marca a citada orden. Ampliaron o prazo, que era en principio acababa o 30 de outubro, para justificar a anulada de 2019 e deron hasta final de ano. A pregunta que pago é, realizaron as obras correspondentes? Sí, a certificación fixo técnico que está no tema. Non te preguntei a certificación. Se justificaxe, foi o que certificaría. Sí, está claro. A pregunta clara e concisa é, realizaron as obras correspondentes a certificación que realizou o técnico? Sí, entendo que sí. Sí. Secretario, toma nota que dice que certificar. Eu entendo que sí. Nada. No, vamos a ver, Andrés. A ver, sí ou non? A partir... Entendo que sí. Aí, o concejal pode dicir. Entendemos que sí. Entendedes que sí? Sí. Vale. Entendedes que sí? Pois eu entendo que non, Bueno. Non, están aí para ver. Se a fixaxe, non sei onde se fixaron. Eu fun a Campero, fun aos 3 camiños que hai, onde fixaxe as obras? O tanto por cento No. que se solicitou está feito. No. Bueno, Digo que non. Pero que quede claro aí. Vale. Claro, quede claro. Vale. Esa é a maneira de actuar, como fixaches cando certificaxes das señoras e tardaches 3 meses en colocar. Está o estilo vosso. É o estilo. Entón, eu pido que control de calidad se fixo. Vale, pois pasaremos o informe correspondente. Que control de calidad se fixo. Por tanto, solicitamos ao director de obra un informe técnico da situación, da justificación e das obras que se fixaron para saber se fixaron. Non problema. Porque eso que non saben son os que despois teñen que O inspeccionar. director de obras fará un informe correspondente que foi o que... Ahora de meter, supoño que sí, non saben en 3 camiños, supoño que sí. Vamos a ver, Andrés, Só te acaba a rei. eu non fago... É o director de obra o que fai a verificación. Se o director de obra Escoita. o justifica, está justificado. Escoita, non é así,
Non é así. Eu non vou medir ali, Andrés. Coita, Que José non fai o Antonio, director de José obra. Antonio, ti sabes, e se non sabes ti, delegas no concelleiro, que se eu non fago as obras, como fixeron algúns concellos, non certifico e perdo a subvención. Eso é o Que non é o caso. É o O caso caso. fixo o tanto por cento que solicitaba. Que Está non. feito. Eu estou dicindo que vale, non. vostede di que non, bueno, Que pues non. está. Que non. Vale. Está Eu digo comprobado, que sí. Vale. Comprobado. Vale. Con fotos e con todo. Vale, pues Vale. eu digo que... Eu ainda me acordo que... Nós por menos usamos os camiños que a ti denunciabas que utilizaban materiales contaminantes. Os camiños estaban feitos. Se os materiales eran contaminantes ou non, justificaba que non tiña que justificar. Pero aquí non se fixo o 50% unha particularidade. Que se fai a contratación da obra no mes de agosto, non sei por que hai que esperar hasta diciembre, en 4 meses, sí, chuviu. Pero hubo tempo para facer o 50%, Hubo tempo. É grave, Isto é grave. Hai alcaldes inhabilitados por menos situación que esta. Por tanto, xa digo eu, que de aí claro é constancia. Vamos a ver, número 6, número 7. Tamén fago referencia ao Fondo de Compensación Ambiental se se cumpriu a finalidade tanto na mellora da eficiencia enerxética dos Almeaos da Baña e Santa Comba como da creación do Parque Medioambiental do Colexio, en San Vicente. E a pregunta é, se ten constancia usted que ingresaron da Xunta as correspondientes axudas que nos teñan concedidos, tanto da eficiencia energética 15.692,83 como 29.999,89 do Parque Medioambiental do Colexio. Sí. Ingresaron. A do colexio sí, a outra verdade que non estou seguro. Vim outro día un ingreso, pero preguntarei en tesorería e confirmolle os datos. A pregunta número 8. Exiximos a limpieza de vertedores incontrolados en varios sitios do concello. Plásticos agrícolas, somieres de cama, televisións abandonados, colchóns, etc. Posiblemente non sean dos veciños do concello. Non temos feito esta pregunta en outros plenos. Pero temos que retirarlos, porque non podemos deixarlos, porque o único que fan é aumentar todavía o vertido. E hai, non é que solamente hai un sitio, hai na Riba, entre 800, hai en Xalomeda, hai en Martella, hai en Lañas, etc. Si, fai o favor, pásenos onde son. Están a ver os camiños. Bueno, pero pásenos onde están. Porque aquí na curva de Mirón, hai que verlo. Xa se limpiou ainda fai pouco. Bueno, pero estaría outra vez, vale, pero que se digo, pásenos os datos de onde están, por favor, por escrito, e mandaremos a cuadrilla para que faga o traballo correspondente. Ben, o número 9. En que situación se atopa o cumprimento da sentencia judicial co personal do Concello? Cando se vai a realizar e regularizar? Solicitamos o máis breve posible unha reunión dos tres grupos políticos para dar carpetazo final a esta problemática. Ben, comento como está a situación. Aí vostede sabe que está pendiente de facerse o pago desos atrasos dende o 2015. As nóminas están actualizadas, tiven reunións con todas o personal ao que se lle deben esos cartos, estuvemos falando cos abogados para acercar posturas en canto ás cantidades. Vísperas das Navidades ainda tiven que chamar a abogada, neste caso, dos traballadores, porque estaba de vacacións e non tiña os datos completos. Simplemente estamos esperando que nos digan. Nós temos o noso cálculo feito, por parte do abogado, neste caso dos traballadores, que temos unha reunión mañán, que nos digan as cantidades, para despois facer unha operación de tesorería e pedir un préstamo, porque, como vostede ben sabe, pasan dos 300.000 euros, o que se debe, e non temos consignación para facer ese pago. Entón, bueno, ben sabe que incluso cando fixemos as propostas do POS, por a nosa parte queríamos deixar unha parte superior ao que ao final se deixou para gasto corriente para intentar, bueno, pues non tener un préstamo tan exagerado, ao final non foi posible porque se decidiu deixar menos cartos e a situación é a que hai, vamos ter que pedir un préstamo en torno a 300 e pico mil euros para facer pago a esas cuantías. En canto teñamos cualificados os datos, que insisto, non é porque nós non os teñamos, sino é a parte, os abogados, os traballadores, ainda non teñen definido as cantidades, non podemos contrarrestadas. En canto teñamos as cantidades e aceptamos, digas un préstamo e farás o pago. Hai voluntade de arreglar, porque de feito, dende o primeiro momento,
actualizamos as nóminas. O problema agora simplemente é de concretar as cantidades para saber o que temos que pagar. Entón, ata que os traballadores ou os abogados dos traballadores non nos den a cuantía exacta, non podemos saber o que temos que abonar. Vou preguntar sempre se vou dizer o primeiro momento porque non hubo reclamación. É certo que a única maneira factible de que poder reconocer os dereitos e todo isto de personal de igualdade e todo o máis que había, según o asesoramento do voluntario secretario, foi que tiña que ser a través do juez, porque por lei non se podía facer. Eso creo que... Sí, eso é, sí, pero tardar desde o 2016 que se fixo a demanda. Porque acabou a sentencia. Recurriuse. Non se recurriu. Non empecemos con... Vale. Senón, digamos que onde se recurriu, hubo divergencias entre unha parte e outra, e xuntáronse as dúas partes e foron conjuntamente 4 anos vostede con ese tema sin solucionado. 4 anos. Intereses correndo durante esos 4 anos que ahora temos que pedir un préstamo de 300.000 euros. E ainda di que había voluntad de solucionarlo. Pregunte aos traballadores se eles pensan que había voluntad durante o seu mandato de solucionarlo. Claro que había voluntad. Estaba a voluntad aí encima da mesa, sabían o esa. Estaban ao corriente de todo o que pasaba. Sí, pregunte. Sí, eles pensan o mismo. E incluso a unha pregunta que ti comentaches con anterioridade, incluso preguntaches é que vai pasar con aqueles os traballadores que non fixeron a reclamación, porque sabes que iso foi por áreas ou foi por departamentos, e está recollido na ata do pleno que tratábase, e así o secretario, hasta xo comentou o secretario naquele entonces, non que tamén, de que cando viñeran a sentencia desta xente, que se relacionaba a todos cada unha das súas categorías. Foi certo ou non foi certo? Non o lembro, pero de todos modos, localiza onde di eso, porque mira, ahora presentaron tamén outros traballadores da cuadrilla, evidentemente, que estaban dunha maneira non correcta no seu salario, porque non pertenecían a ningún convenio, por lo tanto estaban cobrando por debaixo do que están cobrando. Ben, van un abogado, asesoran, e o abogado que lle di que poden reclamación de cantidades un ano para atrás. Reclamación de cantidades un ano para atrás. Entón, é o que teñen que solicitar, un ano para atrás. Elevan todos os anos... Antonio, eu creo que a pregunta que xeron a ti... Vale. Hasta aí teño memoria. Localiza as atas. Colle as atas, localízalas, e incluso quen dixo a resposta, que non que o dixen, depois foi tamén o secretario. Explicou, creo que detalladamente, como foi, de que se trataba a todo o personal de recolectar a situación cada unha sobre a tesorería. E creo que aquí foi non unha vez, 2 a 3 falouse dese tema. E creo que aquí non debe quedar nin a A, nin a B, nin a C, decir que todo o mundo, pois na medida do posible, o que destí, falar, dialogar, chegar a un momento de acordo, e que todos aquí facen por gloria. Porque a situación foi polo que veo que a única medida e a única maneira que era tiña que ver con sentencia judicial. Non cabía outra, por moito que iramos, porque senón tamén podíamos facer de cada concello, podíamos facer moita gloria, subir as nóminas de cada unha tal, cando estamos decididos por que estamos decididos. Iso foi, está aí nas atas, e me remito ás atas... 4 anos para solucionar o problema, e vostede aí que hai juicios, se os juicios duran os que duran, tamén non equivocouse a primeira sentencia que veñen 50 traballadores por veñen 6, iso tamén non pode atacar ao alcalde, que é igual, ou a min, iso supodo que todo. A voluntade está aí. Está na reunión que se fixe con eles. O que está é a situación é a que hai. Eu poño de manifiesto que deben ir todos no mesmo saco. Todos. E todas. A situación é... Bueno, é esa, que estamos pendientes de casar as cantidades para solicitar o préstamo. Eu sugeriría, e xufado aí, de que tan pronto se interesan as cantidades, nos juntemos o grupo, se deixemos carpetazo final e facer o trámite que haga que facer. O trámite é ese. Bueno, o trámite o que corresponda. E non andar facendo desto un... Porque non estamos facendo nada, desde que entramos aquí estamos agilizando o tema, e creo que está se vendo. Outra pregunta que teño aquí é, xa pedimos, pasou 3 semanas e todavía ainda non seguimos solicitando que non trabides unha reunión dos grupos para configurar os proxectos a incluir no plan marco, porque houve moitas non, pero varias
cambios con respecto aos anteriores. Por lo tanto, non Bueno, esperemos. vai non saber, ainda non saliu a convocatoria. Bueno, Se xa supón que vai está. haber Hai un borrador que Sí. se non sabes, pois pode Sí. pedir a FEGAN que chup, Sí, sí, lelo. sí, sí, sí. E incluso tamén ten a asignación que lle corresponde a cada concello. Sí. Pero, é dicir, ainda non saliu. Bueno, non saliu publicada, pero despois cando sale publicada, sabes que é un tempo moi reducido. Entonces, pois, non tiñamos que andar facendo rapidamente todas as cousas. Entonces, isto aí xa un acordo da FEGAN con a Consejería de Medio Rural, e, por lo tanto, tal. E ao mesmo tempo, falo dos camiños. Eu pido ya a brigada, o pides aí, chove, pero ve dos camiños como están. É dicir, sacados ao político que están tumbados polo aire, polo que sea, pero sacados. Porque senón, os tractores o único que fan é van ca pala e falle así. Estou dicindo que a cuadrilla está vindo incluso Eu a non traballar vou para as cuadrilla. cargas. Non hai máis. Vale. Eu fago a proposta. Poñemos unha tarde e imos nós Antes a tamén. cuadrilla daba para limpar, hasta limpábamos nos a área recreativa. Ahora xa vale de terceiras persoas para limpar a área recreativa. Dentro de pouco deixamos a cuadrilla que non traballe e traemos a xente de fora. Pero está dicindo que non traballa a Eso cuadrilla. Eso é tal. Eu non estou dicindo que non traballa a cuadrilla. Eu digo que hai que mirar que se vai agua por medio e medio, e se hai un árbol tumbado ou hai un carballo ou un pino ou un eucalipto, habrá que sacalo. É o que está facendo. É o que está facendo. É o que digo eu. Hai non se está facendo. unha persona sola que anda ca pala e esa persona anda co camión. O outro palista está de baixa. A ver, que queres, Andrés? Se hai un solo que anda, hai dos que andan ca pala, un está de baixa, e ese que anda ca pala Que anda co camión. que che digo a solución? Sí, sí. Os da brigada non, perdón. Os da desbrozadora. Dúas persoas, non sei se un está Non é de palista. Escoita. Un. Sempre lle pedimos que colaborara en momentos puntuales de emergencia para facer ese tipo de labores. Non anda ca pala, nin anda Eu co non lle camión. mando que ande ca pala, se non sabe andar ca pala, non mando, pero pode andar ca mão e pode cortar con a motosierra. Esa está neso, Andrés. Eso pode Ademais, ser, mira, hai unha... E non mirar, porque ao lado da tua casa, a mellor, pois hai dos eucaliptos e non nos sacan. Ou, por exemplo, na de Marcelo, que pasei por aquí ao Sevillo de Cabanas, aquelo, e de por ali, pois, a ver, hago por medio e medio, un día como hoxe. Pois o que facemos é, os camiños que tiñamos medianamente, pois facemos todos. A cuadrilla esa parte ten un problema, que dos 4 que son, hai 2 que teñen carnet de primeira ou de camión ou como queiras chamar. A circunstancia o que fai é que neste caso está de baixa un deles que ten carnet por unha fiscal que nos dá a impresión de que, bueno, vai ter para largo. Estamos intentando sacar buscar unha sustitución. É o único que ten carnet, se anda ca pala non pode andar co camión, se anda co camión non pode andar ca pala. O resto da cuadrilla non ten carnet para andar con eses, entonces temos moita maquinaria, pero non temos quen a... Non, está... Estou poñendo o manifesto da programática diaria. E a cuadrilla está traballando... Eso é evidente. Todo excusas. Non son excusas, é a realidade. Andrés, é a realidade. Non a vedes, non, a realidade o que hai. Vémola. Védela. E acuden a todos os avisos que hai, a todos. A todos, incluso, insisto no mismo, pola tarde, domingos, etcétera, etcétera. Podo falar eu? Sí. Mira, ali en Trece, diante da casa do Rocío, que puxeran unha rodilla e quedara ben posta, pero a mala suerte é que foi o camión de hormigón, cando puxeron os postes da luz, non, dos cabos, e rompillo ali un pedazo grande, pasar ali co coche, xa leva tempo eso roto. Esa era a cuestión de ir un momento... Esta cuadrilla ten o parte desa reparación. Xa foron 3 ou 4 veces e dixeron, ti non sei, non fai falta, a cuadrilla está avisada, son conscientes desa avería. Aí fixose para o tema da agua, como te dís, aí estaba ben, só un exceso de peso que se pasou por aí, rompiuno. Normalmente pero está avisado. Vale. Nada máis. Vou empezar eu. Fai unhas semanas, a Xunta e a Empresa Pública de Servicios Agrarios, SEAGA, firmaron un acordo para que a empresa SEAGA asuma a retirada e eliminación de niños de vespa asiática incluída no Programa Galego de Vigilancia e Control fronte á vespa asiática. As actuacións comezaron o pasado 15 de xaneiro, hai xa 275 concellos adheridos. Saber se o noso concello tamén está adherido a este programa. Estamos tamén, temos solicitados. O niño aquel que preguntáramos de Vigo Bo,
fixose algo, sí? Non se pudo nun principio facer nada. Pediuse presupuesto a unha empresa para a través dun dron, pero estamos esperando porque por condicións climáticas non veñen a facer. De todos modos, no convenio este xa especifica que os niños que estén a menos de, me parece que son 20 metros, ou ahora non recordo se 20, 14, ou dá unha medida que é onde chegan as pértigas, que os quitarían en 4 ou 5 días, pero o resto non garantizan nin como sacalos, nin... Entonces, a situación a nos valenos moito porque tiñamos un montón de horas dedicadas a retirar estes niños. Pero dicir que tampouco garantizan os niños que estén, van dar prioridade aos que estén nas cercanías das casas e que estén accesibles co sistema de pértiga que é o máis cómodo. Na segunda fago referencia que fixemos unha pregunta sobre a valoración de entrar no programa Santana Casa. Dousenos un informe de traballo social. Entón, un informe, a raíz dese informe, nós queríamos coñecer o custo deste programa, con meus berrodas para 12 usuarios, que se nos di no informe que hai. Un informe especificando o custo dos menús, do transporte, que xa é especificado, non? Despois, o informe fala de limitacións de autonomía, pero non de valoracións de dependencia. Digo eu que se tal é a limitación que teñen esos usuarios, só se lle cubre a comida. Que pasa co almorzo e a cea, só se dá unha vez ao día, se ten tal limitación. Tamén digo que a única diferencia que ten o programa da Xunta co do Concello é que o do Concello ten a maior o sábado. No que ten o Consorcio Galego, darse dúas bandexas o venres para sábado máis para domingo. No Concello daría así o sábado unha bandexa para o domingo. Pero digo eu, que pasa tamén os domingos aos festivos? Esa é a única diferencia. Despois tamén nos fala de que así se fai un seguimento. Digo, quen lle fai o seguimento a estes usuarios? No do Consorcio está asegurado o acompañamento de profesionais que acuden aos domicilios. Despois tamén o programa do Consorcio é elaborado por dietistas, porque no informe nos di o programa do Concello é elaborado por dietistas, o Consorcio tamén. Fálese de que algún usuario non ten nevera. A nevera é un electrodoméstico considerado básico. Todos deberían ter nevera. As neveras sirven para conservar alimentos e tamén medicacións. Se hai algún usuario que non tiene nevera, debemos de traballar, buscar algún programa para que todo o mundo tenha unha nevera, porque ten que conservar os alimentos. E, se non teñen microondas, no do Consorcio, proporcionaselle un microondas. Entón, tamén digo que non sería unha causa para non meterse nele. Faisenos unha puntualización no informe no que se nos di que o programa do Concello é anterior ao do Consorcio. É un dato, tampouco non ten nada que ver. Entón, ao final, o único en resumen, se nos di que se optou por seguir porque o do Concello ten comida de luns a sábado, como digo, outro é de luns a venres, pero tamén se proporciona o fin de semana, que algúns usuarios non teñen neveira nin microondas. Xa digo, a neveira tenemos que mirar alguna forma de que teña todo o mundo, e o microondas dáse desde o Consorcio. E a outra era que este programa do Concello aseguraba unha dieta equilibrada, máis o seguimento. O outro fai o mismo, ao final, que ten un custo para o Concello. De feito, se vemos as definicións do comedor sobre rodas do Concello a Baña, di: serve para garantir a alimentación equilibrada para as persoas que teñen limitada a súa autonomía personal. E se vemos o de Santar na Casa do Consorcio, di: proporcionar alimentos de calidade e nutritivos atendendo os casos de xeito individualizado. Lo que digo que é un programa igual, simplemente que o Consorcio saliríanos de forma gratuita. Por iso digo que se volva a valorar outra vez despois desta puntualización. E seguindo con os servizos sociales, a outra pregunta que teño é se existe algún tipo de relación contractual coa empresa Atendo Calidade SL, que é a que fai o servizo de axuda a domicilio. Existe algún tipo de relación contractual, algún contrato? Sí, un contrato é certo que ese servicio estamos mirando de licitado, porque teria que estar licitado desde fai... Entendemos que desde fai moitos anos. Está o secretario co tema, na medida do tempo que ten o secretario, igual que eso, hai máis cousas para licitar, estamos na medida de solucionar ese problema. Se hai algún contrato, solicitamos ver. Sí, estás. Sí, ahora vou eu. Como sempre, gustaría facer algunhas apreciacións
a resposta do anterior pleno, hai un que me choca, me sorprende. Na resposta á pregunta número 7, sobre a ausencia do grupo de goberno na denominada Trolo de Nadal, seguen sen contestar unha pregunta formulada. Nas súas respostas, vostede fai aí un regate, discúlpase Mónica González por non asistir, algo que ainda que eu agradezo, xa comentei no anterior pleno que non era necesario, xa que é difícil asistir a todas as actividades, é normal a ausencia das modaderas, creo que isto mesmo dixera no anterior pleno. A pregunta que fago é ao señor alcalde, que no pleno de 30 de xullo de 2018, igual que dixe no anterior pleno, dende a oposición fixeron a crítica argumentando que non entendía como non asistir a ninguén do grupo de goberno a un acto na Casa de Cultura. A miña pregunta é, agora que están vostedes no goberno, seguen pensando que é unha falta de seriedade que non asista ninguén do grupo de goberno a algunha actividade municipal? É unha pregunta que requiere unha resposta sencilla de sí ou non, non o regate que me fixo. A ver, César, aí contestouse que por problemas de salud a concelleira que iba a asistir ao acto non pudo asistir. Vale, o resto das asendas estaban cerradas, era un día a última hora, bueno, pois non asistiu nadie máis, había unha persona que estaba destinada a asistir aí, como en outros actos que, bueno, pois repartímonos a uns actos vai unha xente, a outros actos vai a outras. Eu entendo e sigo pensando o mismo, hai que ir a todos os actos. Sí. E logo é unha falta de seriedade que non asista ninguén do grupo de goberno. Sí, Algún? sí, sí. Vale. Sí. Pois non é fácil a resposta. Era fácil. Estamos a contar aí unha retaíla, a resposta era sí ou non? No, Eu acepto que me... Estaba explicando o que pasou ese día. No propio pleno dixen que agradecía que Mónica que non facía falta, que era aludir aos problemas personais que ti, bueno, de saúde, que non é necesario dicirlos aquí. Eu agradezo, pero non é necesario, simplemente quería eso. Porque, como xa dixen anteriormente, hai cousas que desde a oposición se den moi ben, e cando chegamos ao grupo de goberno, pois non se den tan ben. E por iso quería saber, se parece unha falta de respeto que non se vai a unha actividade do Concello. Bien. Se non hai justificación por non asistir, desde logo que sí. Home, a ver, Estou che dicindo. Eu entendo que... Estou A che ver, dicindo. claro, sí. Pasou neste caso pasou. Neste Iba a caso. asistir unha persona, non se pudo, evidentemente. Outra Justificación cousa... sempre é, porque chao tamén... No, a ver, hai que ser coherente. Vale, pois Vale, estaremos pendentes. ben. Non respondo a pregunta número 8. No pleno de maio, fai outro regate, no pleno de maio de 2016, vostede da oposición facía unha crítica polo gasto de 3.500 euros máis IVA na trail galaica, argumentando textualmente que na Baña hai outros deportes que son máis maioritarios, e que se valorara outro tipo de actividades que o mellor teñen aquí máis seguimento no Concello da Baña. E agora o seu grupo de goberno gasta máis do dobre nunha actividade similar, un trail similar. A pregunta tamén é sencilla. Seguen pensando o mesmo que no 2016? O trail debe cambiarse por outra actividade? Vamos a ver, César. Nós non pensamos que hai que cambiar o trail por outra actividade. Hai que facer actividades de acordo as inquietudes ou o que se siga pola xente que formamos parte do Concello. O trail trae ben de atrás, ten unha certa tradición, moita asistencia, e volviuse a celebrar o trail. Eso non quita que se celebren outras cousas, como se vai celebrar, por exemplo, o día da festa da Filló unha feira de canza e caza, ou como se vai celebrar, pois, calquer outro evento. Igual, pero eu digo que no 2016 usted decía que había outro tipo de actividades que aquí na Baña tivera máis seguimento, agora cambiou de opinión. A min chocoume naquele momento, naquele pleno eu felicitar ao anterior grupo de goberno, que, bueno, as actividades deportivas eu creo que sempre son positivas. E chocarme que ustedes fixeran alusión a outro tipo de actividades, incluso falaban algo de caza. Entón, eu quería saber se agora que están gobernando van a poñer en práctica aquilo que ustedes argumentaban e cambiar unha actividade deportiva por algo relacionado ca caza. E simplemente a pregunta, que tamén, como digo antes, era sí ou non. Esa xa contestei. Vale, pois que cambiou a súa forma de parecer. Nos veces sempre pensaba unha cousa, agora cambiou. Acabo de contestar. Claro, evidentemente. Ben, respecto ás súas respostas, a pregunta 9, justifican en parte o feito de mercar no supermercado Gadis. Textualmente, hai aquí algo que a mí me deixou un pouco descolocado. Tamén deixar constancia de que no Gadis moitos dos traballadores e traballadoras son da Baña. Eles mesmos e os seus familiares participan activamente nas actividades municipais. Bueno, eu creo que no 2018, cando vostede criticaba que se comprara Gadis, tamén había traballadores de aquí do Concello, espero, e supoño. Vostede criticaba de igual forma. Incluso
eu tamén teño constancia de que hai traballadores de Concello da Baña noutros moitos, non é só no Adis. Poden explicar mellor a que se refiren cando din eles mesmos e os seus familiares participan activamente nas actividades municipais? Como xa explico un pouco máis antes dese párrafo que ti acabas de ler, non foi unha decisión do Concello a quen se lle... Bueno, quen surtiu o habituallamento foi a entidade, a asociación que organizaba, que é o GM de TRAE. Entonces, eu contactei con un dos responsables, porque, bueno, quería saber por que fora da Gadis e non outro sitio. E, bueno, e ele me comenta que, bueno, porque se fixo sempre con Gadis, porque Gadis era un patrocinador, e eu preguntei entonces por que Gadis este ano non aparecía o logo, porque efectivamente non aparecía. Entonces, ele me comentou que Gadis, para patrocinar un evento, ten uns plazos, é dicir, uns plazos de 2 meses que tens que solicitar, porque iso ten que ir, ainda que o puses en Negreira, ten que ver a sede, supoño, non sei se son os de Betanzos ou, bueno, non sei a sede, danlle ok e despois chirín. Entón, como eles non sabían exactamente se se iba a celebrar o TRAE nin datas, despois, cando se tomou a decisión da data de outubro, que iban moi pillados de tempo e que non lle daba tempo para solicitar. Eles me din que, claro, Gadis, se se compromete a todo o que é unha cantidade importante, pero que, bueno, que eu supoño que eu comentei con antelación, que probablemente o super que había aquí antes, que lle servira a froita e demás, pero claro, que non lle garantizar, que tiñan claro que non lle iban garantizar pois a recollida de toda esa froita sobrante. Gadis se o fixo, bueno, é outra serie de alimentos que si se volveron a recoller. E despois tamén me aludiron que, claro, hai xente que traballa tamén dos en Gadis, que evidentemente non vou dicir os nomes, que son xente da Baña que participan en moitas actividades deportivas, é dicir, familiares, entendamos, pois, fillos de moitas desa xente que son parte activa nas actividades do Concello, nas actividades deportivas da Baña, non? E iso é o que me argumentaron eles. Bueno, eu acepto as túas explicacións, eso entendemos todo perfectamente. No 2018 era exactamente o mesmo, tampouco era competencia de... Eu recordo que eu participaba na organización da caminata a Muxía e vostedes desde o PSOE criticaron que se pagan no Gadis. Evidentemente, tamén é nesa ventaxa. Así, claro, desde a posición criticámoslo e agora recoñecen vostedes que é exactamente o mesmo. A mí tamén me gustaría que cando non se aludiran a aspectos de familiares, porque, bueno, se queremos buscar unha explicación en todos os, seguramente, da Baña, son muitísimos supermercados. Non é eludir, é realidade. Todos coñecemos... Sí, pero que non me parece un argumento... de traballadoras numerosos, cuantiosos, que participan activamente na vida deportiva e de actividades, tamén a fomentan e a dinamizan, e tamén, bueno, é unha forma de tamén recompensar e que participen. E hai, o sea, moitas, neste caso, mamás que traballan e, bueno, as encargadas son de... Pero que tamén hai no Mercadona, no campo, non? É dicir, a mí non me parece un argumento... A mí non me parece... Non, sí, por eso gustaría me contestar a outra persona, pero como se pasou o testigo, pois eu agradezo que me contestes. O que pasa co que se di antes, ahora non vale. Non quero ti, non quero ti. Eu que digo que, vou dicir, que non me parece un argumento de peso que non pleno oficial que se me conteste, porque eu teño familiares que traballan ali, non me parece de peso. Creo que hai que coller as empresas pois por unha serie de requisitos ou porque dá mellor servizo, e non criticar que porque se colla algo fora da Baña, do Concello da Baña, pois tampouco non pasa nada. Sí, pero ti tamén te quedas cunha parte, porque... Sí, non, outras digo que está ben, eu entendo. Os responsables deste curso recorren a porque ali atopan todos os produtos que necesitan. Igual comprométense a recoller, aí estamos o sobrante. Esta cadea comercial colabora noutras edicións no patrocinio. Este ano non foi patrocinador porque Gadis necesita que se lle notifique. É dicir, tamén é que o leas todo. Además, que agradezo que conteste desa forma, pero que no 2018 tamén. Recibimos unha crítica da que do PSOE. Me sorprenderon en aquel momento, sigo sorprendendo ahora. A diferencia de que axudaron os Gadis. Porque desta vez non sei se axudaron. Non, porque foron tarde na solicitud do patrocinio. Sí. E eles é con 2 meses Gadis, é con 2 meses, 3 meses de antelación. Entón, tens que confirmar un papel que les envían a súa sede e a sede da Sí, pero eu estaba na organización, é dicir, non neste concreto, porque organizaba a entidade local, pero eu estaba na organización da caminata de Santiago Muxía en 4 etapas. E o PSOE saca unha foto ca pancarta co de Gadis, depois criticouse,
Bueno, pues a mí sorprendíme naquele momento, por eso digo que ahora, claro, se criticou algo, pues non se... Habría que actuar en consecuencia, eso que claro, eso aquí Gales outra vez, digo, bueno, pues moi ben, aquí falar non ten cancelas, cando estamos na oposición criticamos, e cando estamos gobernando, hai familiares que traballan ali. Bueno, queda clara de novo. Pregunta número 4. Na pregunta número 12 sobre o Festival de Entroido non responden vostedes a totalidade das cuestións formuladas. Outro regato que me fixo. A pregunta era: que local que cubra as necesidades básicas van poñer a disposición de todos os colectivos interesados? Que criterios terán que cumprir os colectivos? De hecho, un correo. Que local que cubra as necesidades básicas van a poñer a Se disposición? non temos local, alquílase. Xa se dixo aquí. Pero E de feito, alquílase un local porque hai unha solicitud, están facendo unhas das carrozas. Un local que está na entrada de San Américo. E se presenta, por exemplo, 4 carrozas, como se vai? Pois estudiaremos se comparten o local ou como se fará. Era a pregunta que eu estaba facendo. Van exigir que sexan asociacións? Colectivos, asociacións... Colectivo, grupo de xente. Correcto. Pero non é asociacións. Bueno, vamos a ver. Podemos rizar o rizo e poñelo para que non se presente nadie. No, pero eso non é o caso. No, estás equivocando. No. Mira, eu levo todo o día facendo carrozas. Parece ben. Vale. Estoy preguntando para que usted, como alcalde, me responda. Vale, estou dicindo se van a exigir asociacións. Unha asociación non é un colectivo. Unha asociación ten un estatuto, etc. Va a ser colectivo. Se vostedes... Porque aquí hai certa tradición, hai moita, porque sí, hombre. Pero aclararche. Pero sei que estou falando eu. Moita tradición dos carnavales. É certo que non hai ao mellor asociacións que teñen o servir, etc. Pero si é certo que hai agrupacións que todos os anos fan carrozas, participan de maneira activa no Carnaval da Baña é para favorecer a ese tipo, ese grupo, ese colectivo. Estou preguntando se vai ser asociacións, vale? Pois que conteste, pero sale o que conteste. Isto vai a contar outra. Pero que ademais é que se mandei un correo electrónico. Pero non me interrumpo, por favor. Vamos a ver, mandeiche un correo electrónico, ademais, que... Mandou un correo electrónico dicindo que... Está pululando por aí o correo electrónico, que se me parece unha falta de respeto. O correo electrónico que che enviei a ti. Mira, o que está dicindo vostede agora, o que está que consta en acta, porque eu non lle mandei a ninguén o correo electrónico, iría por outras vías. Vale, vamos a ver, as vías é que... Dígame quen lle pasei un correo electrónico, a quen lle vou pasar un correo electrónico? Home, despois enseño no teléfono. Bueno, pois non, pois... Vale, sí, home, sí. Pois enseño. Sí. Correo electrónico, mandar correos electrónicos. Bueno, pois despois enseño, chome. Bueno, sí. Respecto ao Entroido, aquí quería chegar eu, coméntanos que o Concello previamente a facer públicas as subvencións na página web, que foron o 23 de xaneiro, xa subvencionaron un colectivo da Baña previamente, cedéndolle un lugar para traballar. É certo iso? É certo que usa unha solicitud dun colectivo en donde nos solicitaba un local e de acordo á moción que se había aprobado xa no ano anterior, buscamos un local para que poderan ir traballando. É dicir, buscaronlle un local antes de publicitar, é dicir, tiveron un certo ventaxa, non, este colectivo? Non, ventaxa non, foi o único colectivo que presentou unha solicitud de acordo a unha moción que estaba aprobado o ano pasado. Vale, canto lle custa ao Concello alugar ese local? Porque... Despois paso os datos que de memoria non o sei, paso o... Pero máis ou menos, non? É que non recordo, paso os datos. Entendo logo que hai un contrato de aluguer. Sí. É dicir, vostedes o día 23 de xaneiro promocionaron as carrozas para que a xente se anotara, en cambio, houve un colectivo que vos consideraron, canto tempo foi, un mes antes? No mes de decembro, final de decembro. Bueno, non creo vostede que dar un trato de favor a certa... Non era un trato de favor a nadie, César. Había unha moción aprobada o ano pasado en donde se explicaba. Hubo un colectivo que se interesou, que veo aquí, presentou por escrito, solicitou un local para poder empezar a facer as carrozas. Díxolle que se miraba se tiñamos algún local alternativo, non o tiñamos, facilitouse yo. Non era ventaxas a nadie, é simplemente ese colectivo veo aquí, informouse, había unha moción do ano pasado aprobada onde se comprometía o equipo de goberno a facilitar un local, incluso o desplazamento das carrozas. Preciuselle ese colectivo un local. Ben, e non cree vostede que naquele momento se cadra había máis colectivos interesados e que vostede tivo este trato de favor con un colectivo do Concello? Eu non creo...
Acaba de dicir informado. Se cadra, se cadra. Presentar unha solicitud por escrito un colectivo, fixoselle caso a esa solicitud. Se houbera habido outro colectivo, houbera presentado outra solicitud, non a presentar. Non é que a un se lle dera e a outros non. Claro, pero que se cadra outros colectivos, pois non se enteraron de que había esa moción. Estou pensando así a outro. Pode ser, se cadre que non había nadie interesado tampouco. Vale, respecto a isto, queremos recalcar que dende Compromiso por Galicia estamos a favor de que o Concello colabore cos colectivos que participan en carrozas e comparsas. Eu creo que dende Compromiso por Galicia nunca dixemos que estamos en contra, como por aí se anda comentando. Además, creo que hai rumores cercanos ao PSOE. Non dixemos que estamos en... César, por favor, por favor, non me interrumpa. Se non teñen base, interrumpe, porque estás dicindo cousas sin base. Pero un alcalde debería ter un mínimo de educación. A teño, estou dicindo que non diga, non argumente en base ao que vostede pensa, por favor. A ver, nunca dixemos nós que estamos en contra destas axudas. Nunca. Se non sacan aí nun momento no pleno, no que eu diga, ou David nesta legislatura, que digamos que estamos en contra das axudas. Pero tamén estamos a favor da xustiza e da igualdade de oportunidades para todos e todas. E eu penso que se hai unha moción que se publicite unha partida de axudas para todos e todas. Vostedes poden buscar os vídeos dos plenos, onde queran, que se en algún momento o Compromiso por Galicia dixo que estaba en desacordo de que se cedera a estes locais. Incluso a este colectivo, que nos parece moi ben, a mí parece moi ben que se axudas colectivos da Baña, pero con igualdade de oportunidades, non a uns colectivos a outros non. E claro, se hai un festival que se lle vai a dar premios e aos colectivos da Baña se lle ofrece no día 23 de xaneiro e a outros colectivos se lle ofrece 2 meses antes, eu creo que é un trato de favor desleal por parte da alcaldía. E volvo a incidir, os rumores que andan por aí, Compromiso por Galicia non quería darlle axudas ni ceder locais, non é certo. Compromiso por Galicia é un concreto que fixe moitísimos anos carrozas de Entroido e nunca votei en contra desa moción, porque non estaba nesa moción, non pude votar en contra, e estamos a favor de que se lle axude a todos os colectivos das carrozas e que se lle ceda os locais na posibilidade do Concello, pero non que haxa trato de favor, e que haxa igualdade. E o que levamos demandando desde que están vostedes aí no grupo de goberno. Rematou? Sí. Solo puntualizar que non hai trato de favor hacia nadie, solamente hai unha solicitude e concediuselle, se houbera dúas, concederíaselle a dúas, se houbese tres, a tres, solamente hai unha. Se houbera dúas e só se lle concedera unha, estou falando agora. Se houbera unha ou dúas solicitudes e unha se desprecia ou non se atende, entraríamos en. Continúe, Castro. Sí, eso, que quería a copia do contrato e tamén das solicitudes a que nos fala. Volvo a incidir, como vai entregar ali unha solicitud se non sabe que hai esa axuda? Pero bueno, se cada, claro, se nos informamos o que nos interesa, creo que se está informado, pero máis non. É a forma de traballar que está neste grupo de goberno, que xa dixen varias veces. A min gustaríame que houbera xustiza para todos e todas e as mesmas igualdades de oportunidades, non para uns e para outros non. É simplemente, me parece que pedimos algo lógico, claro, e que non haxa favoritismos. Simplemente. Chocou que se cedera o local 2 meses antes, no momento que cedera o local, vostedes podían publicar na página web. Mira, para todo o mundo ten inscripción este local. Non o fixaron. No pleno de novembro, preguntando por se había permiso para a utilización dunha parcela dun particular como aparcadoiro público, vostede contestounos, entendo que sí. No primeiro pleno contestounos, entendo que sí. Ainda que admite que non pode darnos copia, xa que non hai permiso por escrito. Vostede di que chamou e que lle dan permiso de forma verbal. No pleno de decembro, volvemos a facer alusión a esa pregunta, vostede dinos que houve unha chamada telefónica dun funcionario en veciño. Escribo o nome do veciño e dende Compromiso por Galicia, e o mesmo digolle que ese non é o propietario, ese señor que vostede pon aí, non é o propietario da parcela. E agora, por fin, despois de varias preguntas e de máis de 2 meses de espera, recoñecen vostedes que utilizaron unha parcela dun particular como aparcadero público sin solicitar ningún tipo de permiso ao propietario. Contestándonos textualmente, en canto a parcela usada como aparcadoiro, o día do trail, a que vostede fai referencia, despois de preguntar a organización, detectamos, aí xa mete a organización no medio,
Detectamos que non se consultou o propietario o cal a día de hoxe xa se lle deron as pertinentes explicacións e desculpas. Bueno, ora pon vostede a organización por diante. A miña pregunta é, para que chamaron logo o veciño ese que poñen o seu nome vostedes nesa resposta? Dende o Compromiso por Galicia, volvemos a exixir seriedade ao grupo de goberno. Estes permisos, eu non sei se vostede o entende ou non, pero deben ser tramitados por escrito. Se sucede algún accidente, e ter os seguros pertinentes en regla. Tampouco se pode solicitar a través dunha chamada telefónica, e moito menos, moitísimo menos, utilizar parcelas privadas sen consentimento propietario ou propietaria, por moito perdón que se pille despois. A pregunta é clara, para que se chamou logo ese veciño que non era propietario desa parcela? A ver, contestoche. Ali, ao final, utilizáronse dúas parcelas. Unha na cal tiñamos permiso, que era a que estaba pola parte de abaixo, consulta a que esa municipal, e despois aparcaron tamén na de arriba, na que faz ti mención. Home, poña aparcadoiro, non? Bueno, non discrepo si o poñía ou non o poñía. Eu fui falar co veciño, propietario, que está utilizando a finca, que é do Barro, creo que sabemos quen é, para non citar o nome. Non, é un propietario, non está en unha... Sí, bueno, pero, en fin, eu... falou directamente co... Correcto. O que me din é que non tiñamos nin que pedir permiso, que esa finca utilizábase cando había eventos polo Concello, que xa estaba máis que falado, que a non ser que houbera millo na finca, que por parte deles non iba a haber nunca ningún inconveniente, que a seguiramos utilizando e que non tiñamos nin que solicitarlle permiso. Entón, pois, despois vostede di que poño a organización por diante. Evidentemente que a organización era que buscou os sitios para aparcar, a que organizou o evento, non foi o Concello. Sí, vostede leu o presupostamento que e pon ali abaixo os permisos tramitarán o Concello. Sí. Acordo, verdad? Acordo. Pois entón non poña por diante a organización. De todas formas, eu vou dicir que esa forma que ten vostede de proceder, de que total, da igual, eso non é serio. Non lle estou dicindo que non dá igual, estou dicindo a contestación. Non, pero acabo de dir vostede, aquí está propietario, bueno, vostede di o propietario, digo que é propietario, di que se pode utilizar sin ningún tipo de permiso. Eu digo que non se pode, inda que deixe o propietario, porque se hai un accidente, inda que o propietario non importe, depois vai haber, vai pedir responsabilidades legais. Entón, eu creo que é unha negligencia por súa parte, é unha falta de seriedade facer isto desta forma, non poña por diante a empresa, porque a empresa pon claro que os permisos tramitarán o Concello. Entón, recoñece vostede que se fixo mal e que é unha negligencia e que, por favor, non se requeta. Desde o Compromiso por Galicia pedimos máis seriedade do grupo de goberno. 2 meses tardou en recoñecelo. Volvemos a exixir que se utilicen os medios de comunicación oficiais do Concello da Baña de forma seria e imparcial. Outra vez vou falar da seriedade e imparcialidade. Isto xa é unha constante habitual neste grupo de goberno. Eu levo desde o principio criticando as formas en que este grupo de goberno xestiona as redes sociais e a página web municipal. Eu teño que darse unha mala noticia, o PSOE non é o propietario da página web das redes sociais. É dicir, non é un partido político que sea propietario. Por moito que estén vostedes gobernando, vostedes mesmos representan unhas siglas políticas. Non poden existir titulares tan partidistas como, vou ler textual, para que vexa. Compromiso vota en contra de asignarlle o soldo ao alcalde. Nesa votación concreta, houve 2 partidos que votaron en contra, e só se nomea o Compromiso por Galicia. E, por exemplo, no último pleno, no titular do anterior pleno ordinario, non dicía o PSOE vota en contra da maior participación nas mesas de contratación. Nese mesmo artigo, no último, ele dixo falar dun punto da orde do día sobre a revista municipal, nin se fai alusións ás preguntas formuladas pola oposición. E non me digan que non poña por diante outra vez a empresa de comunicación, porque eu non creo que sea a responsabilidade desa empresa. O último responsable é vostede, igual que o trae. É dicir, pode poñer por diante o que sexa, pero o alcalde é vostede. O colmo xa foi a publicación que fixeron vostedes sobre a concentración fronte ao centro de saúde, onde se cita o PSOE 4 veces. Textualmente cita vostede o PSOE 4 veces. Non sai ningún outro partido de forma textual. Si que di que hai membros da corporación, pero había outro partido do BNG da Baña de Negreira, eso non lle pareceu importante citar, pero sí que lle pareceu importante
citar o alcalde do PSOE, evidentemente, de Oroso, de Negreira, coordinador comarcal, deputado provincial, etc, etc, etc. Eu non sei se interesa a vostede máis sacar a foto ali e envalentonarse co PSOE e promocionar o PSOE que non que os veciños e veciñas da Baña que non teñen por que ser políticos, non teñen por que estar vinculados a ningún partido, que fagan unha reivindicación xusta e noble como a que queríamos todos ali facer. Pedimos, por favor, que non se politicen máis as reivindicacións dunha sanidade pública de calidade. Eu sei que vostede costa de entender isto, pero as reivindicacións son do povo, non son do PSOE. O PSOE pode organizar unha xuntanza de pôr unha pancarta do PSOE que faga o que queira, pero as reivindicacións por unha sanidade pública da Baña son de todos e de todas. Non a politicen. Non a politicen máis, porque isto está se convertendo nunha guerra preelectoral PP-PSOE. Eu chamo os meus coleguitas que veñen ali a sacar a foto e claro, e a xente que vai ali pois a reivindicar unha sanidade pública de calidade, como fun eu, e como fun muitísima máis xente, ve ali e di, a mí enganaron, eu vim aquí a unha concentración do PSOE. Por outra banda, non pedimos, exiximos que nunca máis se utiliza a web municipal e o Facebook oficial de forma parcial e partidista. Senón, están vostedes conseguindo que entreguemos aquí unha moción e que fagamos unha comisión de comunicación, porque vostedes non saben gestionar o Facebook de forma parcial, para todos, para informar, non para o alcalde de Oroso, o alcalde de tal, o Leira, o coordinador de non sei que, tal, todo pesado. A ver, estou seguro que vostedes da oposición, se un grupo político ve ese artigo, vostedes iban a protestar. Estou segurísimo que vostedes iban a protestar. Por favor, dúas peticións. Non politicen máis as reivindicacións justas da Baña, porque están conseguindo dividir a Baña. E saben vostedes, mira que xa houve anos que estivo a Baña dividida. Están vostedes pelexando outra vez para conseguir unha Baña dividida. Os bons e os malos. Por favor, actuade en consecuencia e que non se politice desta forma estas reivindicacións que son bons para todos e todas. E, por suposto, recapaciten vostedes un pouco e empecen a utilizar as redes sociais a web municipal de forma transparente, parcial, para informar, non para politizar. Ben, contestoche o mismo que lle contestei ao compañero Andrés. Aí mencionase o alcalde de Oroso, mencionase o alcalde de Negreira, que son do PSOE. Se houbera habido un alcalde de Compromiso por Galicia ou houbera habido un alcalde do Partido Popular, houberase mencionado o mismo. Participaron na concentración, era unha concentración aberta a todos, non vamos a decir ti non veñas, ti tampouco. Non hai moito máis que añadir. Alguna vez digo que desde o Concello se lle proíba a entrada ou a asistencia a unha reivindicación xusta e noble a algunha persoa de fora. Digo iso. Que vaya que quero. Que digo que non se pode facer ese tipo de... A vostede parece unha publicación imparcial de todo. Parece. Aí contouse a xente relevante que estaba aí. Se houbera un concelleiro de como se nombraron outros concelleiros ou un alcalde do outro lado, iba a ser nomeado igual. E vostede contou os persoas Filipe preguntando a todos se había... Vostede coñecía todas as persoas que estaban aí? Vamos a ver, ali non había ningúns alcaldes máis que os que se mencionaron aí. Vostede sabe? E non había ningún diputado máis dos que había ali. Non había máis, César. Se non nos hai, non nos vamos a inventar. Non nos vamos a inventar que foi unha actividade ben feita. Foi un evento ben feito, unha publicación coherente, imparcial e propia dun alcalde que quere o mellor para os seus vecinos. Parece? Moi ben. A mí non, de verdad. E dame pena. Eso é porque ten a democracia. Porque eu levo aquí na Baña toda a vida, Antonio, levo aquí na Baña toda a vida. E sei o que é. E sei como se fan as cousas. E estas cousas teñen que ser abertas a todo o mundo, que todo o mundo se sente a gusto aí. E vostedes non fixeron iso. César, era aberta a todo o mundo. Vale, pois siga facendo así as cousas. Se considera que están ben feitas. Será probable, entendió desde o punto de vista da administración, que confundes a administración con que se está... Eu non confundo nada. Aí na nota mencionouse a xente relevante por as circunstancias que eran, que estaban ali, que eran alcaldes de outros concellos, diputados provinciais... Pero que ten que mencionar si é unha non se fixo nada máis que eso. Nada máis que eso. E insisto no mismo. Probablemente, se non viñera esa xente, non tería repercusión que tuvo ese día esa concentración. Continúa, César.
eu consigo con esa reivindicación que o día seguinte sacaran unha nota de prensa tamén no Partido Popular contra a campaña. Iso que consigo vostede. E se vostede, como eu lle digo, se pensa que iso é bom para a baña, siga facendo así. Siga facendo. Relacionado coa anterior pregunta, a comezo da legislatura, comentaronme que iban vostedes mercar un equipo de grabación para gravar os plenos, que de forma provisional ia encargarse a empresa de comunicación Alicentis, pero despois ia encargarse a entidade local. Seguen vostedes con esa idea ou cambiaron? Non, eu comenteiche que non era viable, comenteiche a ti. Porque teríamos que ter personal para facelo, para editalo, para subilo, etc. Non é viable. Desde compromiso por elegir vamos 4 anos facendo. Tampouco non é... Estou dicindo, pero aquí hai a xente, hai funcionarios, hai que pagarlles, hai que queiran vir, esa é outra, fora do seu horario, que sepan manejar os equipos, que despois pasen a... Non é viable. Non, eu creo que vostede a mí non me dixo que era viable. Non, eu dixenche que non era viable. Non, eu creo que non me dixo. Sí. A ver, eu... Sí, non, dixenche, non é viable. Non é. Non é viable agora. Eu creo que vostede, pensara, o primeiro pleno vai gravar a empresa de comunicación, despois vamos a comprar unha cámara e vou subir... Pero despois comenteiche que non era viable. O seu compañeiro concelleiro Pena, e creo que fora ese, pero bueno, se vostede di... É a súa palabra contra mí, non hai... Non. Compro E iso. despois comenteiche, dixen non é viable. En compromiso por Galicia debemos estar pagando persoal todos os días para gravar e para montar todos os vídeos porque... César, vamos a ver, aquí hai uns funcionarios fora do Sí, seu no, horario, sí. teñen un horario laboral Claro. que remata ás 3 da tarde, non é viable. Pues perfecto. Nunha reunión cos 3 grupos políticos na que se comunicou, comunicounos tanto o Partido Popular como o Compromiso por Galicia, que a festa da Filloa ia ser os días 15 e 16 de febreiro, indicousenos que non ia haber pregoeiro na festa da Filloa. Días despois, ese aviso previo, desdixéronse vostedes e anunciaron a través da municipal un pregoeiro. Ose tamén, pola prensa, polas redes sociais, nos decatamos a 2 semanas de celebración que van a realizar unha feira de caza. Volvemos pedir máis seriedade ao grupo de goberno. Non é normal que os concelleiros e concelleiras nos decatemos destas informacións pola prensa, máis aínda cando é o contrario que se nos informou con anterioridade. Isto vostedes criticaban cando estaban na posición. Agora enterámonos, iso que vamos a reunións, din vostedes que non vai haber pregoeiro, a semana, eu comento que non vai haber pregoeiro, a semana que hace un pregoeiro. Tamén se nos dixo nesa mesma reunión que se iba a tentar que non houbera nada relacionado coa política. Eu non sei se agora vostedes tamén cambiaron de opinión, vendo a concentración que fixeron. Van invitar vostedes a autoridades do seu partido? Solicitamos, o igual que fixemos con estas reivindicacións, por favor, que non se politice tamén este evento festivo. Comento che do pregoeiro. Eso xestiona o Concello que aparece como colaborador, está xestionando a Asociación da Filloa da Pedra. Eu era partidaria, como vos comentei naquela reunión, que non houbera pregoeiro. Entonces, inicialmente valerouse unha opción que era traer os xenerais do ULLA, que viñeran eles, tiñan un acto ese día. Entón, despois, a asociación que falou comigo si determinou que sería ben bo que alguén dun medio de comunicación podera facer unha breve intervención, que é o que vai haber. Non vai haber ningún tipo de... non están convidadas ningún tipo de autoridades, estará os membros da corporación, vai haber unha invitación formal, non vai haber ninguén invitado, que a título personal pode vir calquera, non vai haber ninguna invitación a ninguna autoridade de ningún partido político e non vai haber comida de autoridades como se solía facer no comedor escolar. De feito, xa non se reservou e esa instalación xa non se solicitou. Non vai haber nada diso. A festa da Filloa implica unha organización que imos moi pillados porque fixemos moi pronto, si é certo, entón implica unha organización bestial. O tema dos cans de caza, iso xa parte da asociación de cazadores, e o pregoeiro xa che digo, eu personalmente, como representante do Concello, non acababa de ver. Si me gustaba a idea que me propuxeron dos xenerais do ULLA, porque vinculados ao Entroido e cádranos en nada despois,
Pero non foi posible porque tiñan, de feito, tiñan un acto, hasta che podo decir, en Ponteledesma ou por aí era. E si se contactou con eles. A partir de aí, surgiu esa idea de, e foi algo así, dun día para outro, e podes corroboralo ca asociación, vale? Non é que eu che que che dixera que non, e despois, non. E como elas son as que levan, e as considero que son as que saben, eu fíome, é verdad que me fío moito da organización da asociación, vale? Si me comunican todo o que se fai, e si me fío, evidentemente, plenamente, porque son as que saben, levan 16 anos con este 17 organizando. Pero, bueno, darei unha resposta máis detallada por escrito. No, estou de acordo co que me di, pero non quere vostede que se vostede nos convoca a unha reunión para falar da festa de Filloa e nos di que presentemos algunha proposta, se queremos e tal, non cree vostede que nos deberíamos enterar por vostede ou polo Concello e non polo Facebook oficial? Agora mesmo acabamos de enterar hoxe dunha feira de caza que acabamos de dicir vostede agora que é organizado pola que acabo de dicir, a Asociación de Cazadores, non diso? Colabora a Asociación de Cazadores. É unha iniciativa deles. Tamén se está barasando cousas que, bueno, creo que nesa reunión tampouco non se comentou, vai haber certas actividades que están organizando para complementar, digamos, que a festa de Filloa. Falan de unha prova incluso da agility, bueno, unha serie de cousas que se están mirando. É certo que o día desa reunión, pois, esas cousas que surgen agora maiores non se comentaron. Si, pero un etilolín, un rocódromo, son probas non ten que ver con a feira de caza. Bueno, son probas complementarias. É que a min, claro, eu creo que sempre me prestigno a todo, sempre que podo veña as xuntanzas que me convocan vostedes. Se vostedes din que fan unha reunión para consensuar algo, eu desa reunión só saquei dúas cousas, que iba a ser estes días, e que non iba a ser un acto político, e que non iba a haber pregoeiro. Non sei se alguén sacou algo máis. Eu saquei eso. E unha semana despois, entre que un pregoeiro, que hai cousa maior que non se me comenta, que me entendo con outros veciños, pois digo, pois entón, a próxima non veño. Non sei se me explico. É dicir, se se conta ca oposición para facer... Ademais, me parece normal, un goberno minoría, normalísimo que se xunte, que se conte ca oposición. Se vimos a unha reunión e ponerle o contrario, a min personalmente non me parece serio. Eu se cadra a vostede, parece máis normal do mundo, a mí non me parece serio. Eso, pedimos que a próxima vez que, por favor, que se nos informe, polo menos. Que dixe vostede, un WhatsApp, un correo electrónico, mira, vamos a hacer isto, está. Ben, número 10, solicitamos a limpeza da parcela que linda co CPI de San Vicente, que está completamente chea de lixo. Coméntanos que é unha parcela de titularidade municipal, que linda con outras parcelas, e, bueno, dá moi mala imaxe, está chea de escombros, de plásticos, e asuntolle, cando lle envías as preguntas ao señor secretario, tamén lle asunto as fotos. Sobre a reclamación do proxecto do IDAE, vostedes deronnos documentación... Bueno, entendo que se vai limpar esa parcela, non? Sí. Sobre a reclamación do proxecto do IDAE, vostedes deronnos documentación sobre unha reclamación con relación á valoración as unidades de man de obra, de oficial electricista e axudante electricista, supoñendo desaxuste coas tabas salariais por categoría profesional do convenio colectivo. Hai alguna reclamación a maior desta? Só entrou esa reclamación? Vale, e a miña pregunta é como vai ser agora o proceder para a adjudicación deste proxecto? Como? Vai ser o proceder agora para a adjudicación? Su procedimiento abierto simplificado, publicado na plataforma de contratos, es el régimen que establece... Sería usar unha resolución do tema este? Despois hablamos de eso. Y procedimiento habitual, un procedimiento abierto simplificado. Sí, sigue os cauces que iba a... Sigue los trámites ordinarios de una contratación administrativa. Perfecto, lo que quería saber. E non hai ningún tipo de reclamación maior, es verdade, só entrou esa. Non entrou esa. Vale. No pasado pleno, o señor alcalde, en resposta a unha pregunta de compromiso por Galicia, confirmou que tanto el como a concelleira de Cultura, a señora Mónica González, cobraran todas as cantidades adevedadas. Agora entregaronnos un certificado de asistencia a sesións do último trimestre de 2019. Evidentemente xa non consta as remuneracións que cobraban por asistencias plenos o alcalde e a concelleira.
Nun pleno anterior, o señor alcalde comentara que unha vez que se aprobaran as remuneracións debía devolver ás arcas públicas as cantidades cobradas en concepto de asistencia a plenos e comisións. A pregunta é, xa fixeron efectiva esa devolución? Non están feitas, está advertida a tesorería por segunda vez para que non o faga, pero non está saturada, esta compañera está de baixa, non é simplemente facer unha devolución, como é o ano pasado, ten que facer unha serie de trámites, e está, digamos que, intentando resolver o tema. Ben, con miras de ofrecer transparencia á nosa veciñanza, solicitamos un informe de tesorería de todas as cantidades cobradas polo Grupo de Goberno e as pertinentes devolucións. Consecuentemente con isto, volvemos solicitar que se suba ao portal de transparencia as declaracións de bens e actividades dos concelleiros e concelleiras de acordo coa Lei 1/2016 de 18 de xaneiro de transparencia e bo goberno. Este falouse moito ao principio da legislatura, pero polo menos ainda non... Sí. Na próxima semana mandaremos un correo a cada un dos concelleiros independientes con o que se vai a publicar para que revisedes os datos por se hai algún erro. Vale, parece perfecto. Ben, como saben vostedes, xa remato, acaban de ser publicadas no DOGA o 21 e 22 de xaneiro as convocatorias para solicitar obradoiros duais de emprego e programas de emprego para persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, Formación e Aprendizaxe, no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia. Vanse solicitar? Sí, estamos con ese tema, de feito temos unha reunión cos participantes, neste caso Concello de Negreira, Santa Comba, Valdedubra, para, digamos que, poñernos de acordo entre os 4 concellos para solicitar ditos obradoiros. Ben, gustaríanos que se consensuase, se é posible, se que supoño que como vostede ben di, o realizarán conjuntamente con outros concellos, a temática dos obradoiros que se van a solicitar, para que o alumnado teña oportunidades reais de inserción laboral. Eu mirei rápido xa a convocatoria e, bueno, hai áreas que me parecen interesantes e que teñen unha saída laboral, se cadra, máis palpable, máis fácil de acceder ao mundo laboral que outras que se propuseron. Entón, sí que me gustaría que se consensuara con os 3 grupos, pero de forma real, para despois levar esa opción aos demais concellos. O lunes xa temos programada unha reunión a que van asistir os alcaldes dos 4 concellos que estamos implicados e os axentes de desenvolvemento local que son un pouco os que asesoran este tema. Non temos a posibilidade de organizar todos os obradoiros que aparecen por temas de materiais e de instalacións, ainda que quixéramos algúns que non podemos, e despois vou poñer un exemplo. Nos baraxábamos, pero consensuarase, pero, por exemplo, un que pode ser aplicado a cuidados xeriátricos de terceira idade, temos un problema que temos que sondear. Non temos un centro xeriátrico público onde facer as prácticas. Teríamos que ir a Santiago necesariamente. Eso implica un transporte e, se é, por exemplo, o cuidado de domicilio, teríamos que implicar a cada unha das asistentes sociais, porque teríamos que repartir o alumnado, por exemplo, para que foran de forma coordinada cas nosas traballadoras de asistencia do domicilio. O que che quero dicir é que moitas veces vemos algún bonito no papel, pero e estuvenos sondeando, estivemos en contacto ca nosa ADN, que leva tamén moitos anos organizando, e claro, hai algúns que son super bonitos. Eu dicía, a min este debe ser por saída, de perspectiva. Claro, comentónos, por exemplo, o soldadura, que ten moitísima salida. Eu dicía, claro, pero non temos a maquinaria e non podemos asumir ese custo. Entón, eso, claro, na reunión que fagamos, estaría ben que estivera a nosa ADL para tamén que vos explicara que opcións son factibles e cales non, porque hai un listado... Pero, por exemplo, si hai un momento, eu vi en atención sociosanitaria a persoas dependentes e institucións sociais, que é o que me está dicindo, atención sociosanitaria a persoas en domicilio, socorrismo en instalacións acuáticas, operacións auxiliares de servicios administrativos e xerais. A ver, hai moitas opcións. Eu penso que, hai opcións, aí supoño que o Concello da Baña, ao estar en colaboración con estes concellos, que se pode buscar unha temática na que aquí no propio concello, que haxa persoal que lle interesa, e que sea algo, como dixen anteriormente, que teña unha saída laboral sinxela, non sei se é a palabra correcta,
aberta, que teña moitas saídas laborais. Porque estamos moi limitados, sobre todo, despois a hora de facer as prácticas. Porque hai cursos que son moi interesantes, pero despois non temos instalacións en ninguno dos 4 concellos como para poder realizarlas. Entonces, tenemos que intentar casar as dúas cousas, que teñan unha saída laboral, pero ao mesmo tempo que teñamos capacidade de poder facerlos. Entón, así sempre sería carpintería, Claro. minería... E despois hai... No, hai que tirar polo de axuda a E domicilio. logo de aí, ese currículo 4 que acabo de decir... aí teríamos que tirar un pouquiño do tema de, como decía ben Mónica, de si cada concello fixera as prácticas no seu servicio a domicilio, por decirlo de alguma maneira, pues sería viable. Pero ten que estar un profesor presente, e hai unha serie de condicionantes. E despois... Eso creo que é inviable, facer as prácticas no servicio de domicilio... Claro, e despois hai obradoios para mozos que era 6 meses, o actual é de 6 meses e ahora ampliouse a 1 ano. Entón, esas cosas tamén, o sea, ese tipo de... é moito tempo, é dicir, implica un período de prácticas moi longo que tamén temos que, hai que valorar, claro, porque hasta ahora o que se está aí a rematar, bueno, dentro dun par de meses, é de 6 meses, pero ampliouse o doble, a 12. Bueno, antes os primeiros bordeos eran Era dun ano. E que pasa? Que a teoría va a ser a teoría, tío. A teoría va, o primeiro da a teoría ao principio, e a parte... Pero hai unha posibilidade, si creo que non cambiou, porque non li da orden para intercalar as prácticas con eso. Ao ser 4 concellos, hai que darse conta que hai unha residencia, aquí hai unha residencia, se pode falar con 3 prácticas. En Porto Novo hai outra. Pero dixernos a nosa técnico dixernos que non era Pero hai, como hai un ano, desde que se fai a petición a unha residencia pública, de aquí xa se fixo 2 ou 3 obradoiros e foi a Santiago. Sí. Hai que valorar. Non teñen que ir os 30 xuntos, porque Sí. os 30 non... Non, é viable. Pero en grupos de 5, en grupos de 6 ou grupos de máis reducidos... Pero que, claro, nesa primeira reunión que temos Non sei o que é de tal non sei o concello que leu... Tócanos os 2 anos, teóricamente, pero, bueno, iso é outra cosa que temos que falar. A idea é nos organizar un e probablemente negrir co outro, é inviable que os dous económicamente é por espacio, o sea, onde os metemos. Non temos capacidade para facer os dous. Non. Pero así os dous xuntos non... Ademais, non sei se deixen os dous xuntos... Bueno, hai que estudiarlo, a ver. Pero bueno, así de golpe de primeira vista, Pero bueno, non son de idea, tiene que ser de ir a los que teñan máis incidencia na... No tipo de programación. Sí, por exemplo, no tema da inserción laboral. Claro. E sempre, hai unha tendencia moitas veces que é, vamos ao práctico que é carpintería, tal. Non digo que non teña salida hoxe en día, porque antes aquí aproveitouse moito o tema da atención sociosanitaria, ou incluso esta xente que está traballando na súa domicilio, porque lle requieren despois o curso e o diploma. Que iso, hoxe en día, Claro, que é é fundamental, é o certificado. que quizás un dos máis orientativos sería levarlo hacia... Claro, que esa parte. Eu sugiero de que a veces queremos ir ao fácil porque é máis rápido, pero No, hai que buscarlle que teña salida, non vale nada facer un curso que despois non se senón os operadores é simple e llanamente estar ali 9 pasar o meses, ano, pasar os 9 meses e é todo. Bueno, pues, damos por finalizado. Que decía?